Boas tardes. Boas tardes. Empezamos, entón, a sesión plenaria extraordinaria do día de hoxe, 30 de marzo do 2012. Antes, a modo de felicitación, pois, en nome do Goberno, felicitar ao concelleiro Lino Mouriño por esa recente paternidade, pois, moitas felicidades. Vexo te boa cara, co cal non hai problema de dormidas. Moitas felicidades, Lino. Entón, seguimos co primeiro punto. Aprobación se procede da acta da sesión anterior de data 27 de febreiro de 2012. Secretaria. Alguna observación? Sí, señor Serén. Gracias, señor alcalde. Boas tardes. Teño varias cousas que comentar ao respecto da acta. En primeiro lugar, na acta recolle textualmente a señora García San Martín pregunta polo protocolo de coordinación entre a Policía Local e o Departamento de Servicios Sociais. A continuación, o señor alcalde pide que conste en acta que a afirmación de que a falta de coordinación provocou a morte desa persoa. Eu, en verdade, estuve repasando o vídeo que está grabado por a nosa televisión e non vi en ningún lugar esa afirmación. Sí, observei frases como estas que ahora comento aquí, non? Tania di signos que evidenciaban unha posible demencia, fala de establecer prioridades, non se actúe con maior celeridade, tamén fala de eso, moito retraso en dar parte de persoas en situacións de vulnerabilidade, e tamén di, non estou acusando, digo que hai prioridades. Entón, eu entendo que o millor, no contexto en que isto enmarca, pode darse a entender, por algunhas persoas, o que usted afirma e que quere que se recolla en acta. Pero, en todo caso, eso textualmente eu non o vin. Eu prego que si realmente é así, que se revise o vídeo, se pode revisar as grabacións, e se efectivamente aparece en ese sentido, non hai ningún inconveniente. Pero, bueno, igual estou equivocado, non? En todo caso, decir que en ningún momento a miña compañeira quixo poñer en dúbida a profesionalidade dos servicios sociais deste Concello. Pode ser que no fragor da discusión ou en algún momento así o parecese, pero o que estamos convencidos, todo o Grupo Socialista, de a profesionalidade dos traballadores, non solamente do Departamento de Servicios Sociais, sino tamén de todo o Concello, dos funcionarios do Concello. Por outra banda, tamén quería manifestar algunha cuestión máis con respecto á acta, alguna cuestión de menor calado e menor importancia, pero, bueno, que me gustaría que se recollese. Unha cousa que non ten maior importancia, pero, bueno, a verdade que as horas referidas ás ausencias dos concelleiros pon as 12:15 e as 12:40. Home, saímos tarde, aquel día saímos tarde, pero eran as 00:15 e as 00:40, non as 12:15 e as 12:40, como se recolle. Entón, bueno, non ten maior importancia, pero, bueno, me gustaría que se pulise ese tema, non? E logo, en rocos e preguntas, o meu compañeiro Lino Mouriño di que os que teñen coche que poñan mans libres, non se refire ao que os teñan coche, sino aos concelleiros que temos coche, non? Evidentemente, non estendía a toda a cidadanía ese parecer, só faltaría, non? E nada máis que isto. Moitas gracias. Gracias, señor Serén. Acéptase realmente esa solicitude de revisar o vídeo. E realmente sí pode ser por o fragor da discusión, pero estou plenamente convencido das verbas da concelleira, de que se dixeron desa maneira, senón tampouco eu insistiría tanto pola gravedade desas palabras en que se recolleran acta. Non hai, efectivamente, todo o contrario. Realmente, se esas verbas se dixeron, pois se vou tamén que non consten un acta que vai ser, recordada moito tempo. Entón, revisaremos o vídeo, se non están recollidas as verbas, as retiramos sin problema ningún, de acordo? E respecto ás outras, xa toma nota a secretaria e se reflicten. Alguna observación máis, señor Fajardo? Señor alcalde, nosotros
Vamos a votar en contra da acta porque, como saben, nos ausentamos da sesión plenaria final e, por lo tanto, non podemos votar a favor dunha parte da acta que descoñecemos como transcurriu porque non estábamos presentes. Me parece moi ben. A ausencia foi voluntaria, o sea, xa que realmente nese aspecto nadie votou daqui. Entón, non, lle votaron daqui, señor Bueno. A ausencia foi voluntaria, entón. Non foi voluntaria, foi porque nos retiraron a palabra. Foi voluntaria. Moitas gracias, señor Fajardo. Entón, que a abstención do Grupo de Esquerda Unida, a votación en contra. En contra, moi ben. Os demais grupos votan a favor da contido da acta. Toma nota, secretario. Pasamos, entón, ao segundo punto da acción de conta das resolucións da alcaldía do mes de febreiro. Señora secretaria. Resolucións da Alcaldía de datas anteriores son aboamento, aportación, gastos para sostemento de grupos políticos municipais, decembro de 2011, realizar axuste alza sobre o orzamento prorrogado para o exercicio 2011, ampliación do gasto por variación tipo impositivo do IBI. As do mes de febreiro de 2012 son as seguintes: aceptación, renuncia e arquivo solicitude de transmisión de licenza municipal de apertura de actividade, declaración de caducidade de expediente de transmisión de licenza municipal de apertura, declaración de desistimento, solicitude de licenza municipal de apertura, 7 concesións de licenza municipal de apertura, 5 autorización de transmisión de licenza municipal de apertura, unha subrogación solicitada en relación a licenza municipal de apertura, unha concesión de ampliación de licenza de apertura, unha concesión de licencia, actividade de café-bar, unha concesión de licencia, salón ciber, informe favorable, concesión de licenza municipal almacén, 2 concesións de legalización de obras, 5 autorizacións para segregacións, unha conformidade de proxecto de execución obra maior, 16 concesións de licenza de obra maior, 22 de obra menor, 2 concesións de desistimento, solicitud de licenza municipal de obras, 2 concesións de licenza primeira ocupación e conexión auga e saneamento, 4 concesión de licenza municipal de conexión de auga e saneamento, unha imposición de sanción de multa por infraccións, horario, peche de local, 2 inicios de expediente sancionador por ruídos, 2 admisións a trámite, expediente de actividades, 2 aprobación gasto, anuncio boletín, unha inscripción a asociación, o rexistro de asociacións, unha aprobación de expediente de contratación mediante procedimento negociado sin publicidade, 3 concesións de tarxetas de armas, unha concertación de operación de préstamo a longo prazo, o aveiro da liña ICO entidades locais, unha prórroga, créditos iniciais do orzamento de gastos do Concello, exercicio 2011 a 2012, 6 concesións de negacións, fraccionamento de débeda, 16 concesións de compensación de débito e crédito, unha estimación parcial de recurso de reposición contra a resolución de expediente de compensación, 10 ordes de pago de facturas, 4 inscripcións de cans en rexistro municipal, unha concesión de licenza de tenza de animais perigosos, unha designación de encargado en funcións do servizo de mantemento da Fundación, unha contratación diplomada en Maxisterio para titorías de ESO, un recoñecemento e aboamento en nómina de servicios en domingo, unha designación de interventor accidental, unha concesión de gratificación especial a 2 empregados do Servicio de Emerxencias, unha aprobación de bases de selección do posto de titorías para as probas de ESO, unha aprobación de gasto correspondente a aportacións ao plan de pensións do mes de xaneiro, unha aprobación lista provisional de candidatos admitidos ou excluídos para a selección de recadador interino, unha asignación temporal de tarefas, coordinación do Servicio Municipal de Emerxencias, un cese de desempeño, comisión de servicios como encargado de emerxencias, arquivo de expediente, falta de asistencia ao traballo e incumprimento do horario, un designación membros do Consello Reitor da Fundación Pública de Servicios Deportivos, unha representación e defensa de intereses do Concello, 4 recoñecementos de obrigas, un inicio de oficio de expedientes sancionadores por infraccións de tráfico, destino de vehículos abandonados en vía pública, a centro autorizado de recepción, 2 declaracións de caducidade, de expediente de reposición de legalidade urbanística, unha desestimación parcial de alegacións contra a resolución da Alcaldía de data 7 de novembro, unha anulación orden tapiado, accesos a interior inmoble, limpeza de parcela, 2 requerimentos a aportación, informe ditamen de seguridade, 3 arquivos de expedientes, de reposición de legalidade urbanística e aprobación de transferencias de crédito de personal. En total, 159. Seguimos co punto 3,
de asignación dos representantes do Grupo Municipal do BNG nos órganos colexiados. Señora Secretaria. Ditamen emitido pola Comisión Informativa de Economía, Facenda e Especial de Contas en sesión celebrado o día 27 de marzo. Dase conta dos escritos presentados polo Grupo Municipal do BNG de comunicación de dona María Villarón Gachazo de integración no Grupo Municipal do BNG e comunicación de designación de voceiros do Grupo. Voceira titular, dona María Villarón Gachazo, primer suplente, don Xurxo Abuín Rodríguez, segundo suplente, dona Ana Isabel Lorenzo Fraga. Comisión Informativa de Economía, titular, dona María Villarón Gachazo e dona Ana Lorenzo Fraga. Comisión Informativa de Traballo, dona Ana Lorenzo Fraga, don Xurxo Abuín Rodríguez. Comisión Informativa de Obras, dona María Villarón Gachazo, don Xurxo Abuín. Comisión Informativa de Cultura, dona María Villarón Gachazo, dona Ana Lorenzo Fraga. Consello Escolar dos Centros de Educación, IES Fermín Bouzabrei, don Xurxo Abuín, CEIB O Piñeiriño, dona Ana Lorenzo Fraga. Consello de Administración da Autoridade Portuaria, dona María Villarón Gachazo. Consello de Normalización Lingüística, dona María Villarón Gachazo. Fundación Fesdega, don Xurxo Abuín. Consello Local de Consumo, don Xurxo Abuín. Consello Consultivo Económico e Social, dona María Villarón Gachazo. Comisión Mixta Paritaria de Control e Seguimento do Acordo Marco, dona Ana Lorenzo. Comisión de Control do Plan de Pensións, dona María Villarón Gachazo. Mesa de Contratación, don Xurxo Abuín. Consello Veciñal, don Xurxo Abuín. Comité de Seguridade e Saúde, dona Ana Lorenzo. Consello Local da Muller, dona Ana Lorenzo. Fundación, don Xurxo Abuín. Representante non municipal, don Xavier Ríos. Xerencia de Urbanismo, dona Ana Lorenzo Fraga. Mesa Local de Comercio, dona Ana Lorenzo Fraga. Consello Municipal da Terceira Idade, dona Ana Lorenzo Fraga. Mancomunidade do Salnés, dona María Villarón Gachazo. A Comisión queda sabedora en relación coa remodelación do Grupo Municipal do BNG e designación dos representantes nas comisións informativas. Con respecto aos restantes nomeamentos, infórmase favorablemente por unanimidade. Este informe adotouse por si no pleno se producían votacións. Se non se producían, pois serán enterados con respecto a todo. Aquí decir únicamente neste punto que o Grupo de Goberno mantén esa proposta que se adoptou no primeiro pleno de organización, aínda que consideramos que en aquelas condiciones habíamos tido unhas conversas cos diferentes grupos, de aí a representatividade donde en algúns dos organismos que están colexiados, donde hai representación do Concello, da Corporación do Concello, o Grupo de Goberno non está representado, e aínda que mudaron bastante as condicións, entendemos dentro do Goberno que por parte do BNG, e xa falamos nese caso ca súa portavoz, estuveronse a incumplir bastante, digamos, das condicións que marcaron esa decisión no seu momento, o Grupo de Goberno si quere manter a súa proposta, si quere manter ese acordo, pero que queremos clarexar claramente, pois as condicións mudaron, os acordos non se cumpliron por parte de outro grupo e o Grupo de Goberno sigue mantendo esa proposta. Pasamos entón ao punto 4, declaración institucional con motivo do día 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Señora Secretaria. Dase lectura ao ditamen emitido pola Comisión Informativa de Traballo e Benestar Social en sesión celebrada o día 27 de marzo de 2012. Declaración institucional. O Consello Local da Muller de Vilagarcía de Arousa, neste novo 8 de marzo, marcado pola situación de crise económica, quere poñer foco nas consecuencias desta situación sobre as mulleres e as políticas de igualdade. Dende sempre foron as mulleres as primeiras en sufrir as consecuencias das crisis, a súa situación especialmente desprotexida e desregulada no laboral, especialmente tamén central e responsable nos aspectos da reproducción social, afondan a súa vulnerabilidade, incrementando a pobreza e o risco de exclusión. Na nosa comarca, o desemprego ten rostro de muller. No pasado mes de decembro, por cada 100 persoas no desemprego, 51 eran mulleres, producíndose, ademais, un maior número de desempregadas a medida que avanzamos nas cualificacións. Esta situación ilustra de xeito moi claro o chamado teito de cristal, sendo as mulleres maioría nas universidades, habéndose incorporado de xeito tamén maioritario nos estudios de carácter técnico e científico e tendo unha enorme representatividade nos mellores expedientes. As mulleres seguen a ser as máis castigadas nas contratacións nesta faixa de estudios.
Por outra banda, esta contracción do emprego xunto cos recortes económicos e sociais están a producir unha nova ola de pobreza na que se está a incrementar a desigualdade por razón de sexo. Son tamén as mulleres soas e con fillos as maiores afectadas, producíndose perdas de dereitos na procura da igualdade e un incremento da fenda de xénero. Ante esta situación, o Consello Local da Muller presenta ante o Pleno do Concello a seguinte declaración institucional. O Consello Local da Muller considera imprescindible que o Concello de Vilagarcía reafirme o seu compromiso co emprego de calidade, con dereitos, sin discriminacións salariais, nin segregación laboral, libre de acoso e que favoreza a conciliación laboral. A súa vontade de traballar para mellorar e incrementar a presencia das mulleres en todos os ámbitos da sociedade, en postos de liderado e toma de decisións, tanto na esfera política como na laboral e social. O seu apoio ao mantemento do Estado do Benestar, apoiando o financiamento da Lei de Dependencia e dos servicios sociais. Ao considerar os principios básicos e necesarios na procura da igualdade real. Intervén o señor Fajardo Recouso dicindo que non se trata dunha declaración institucional porque Esquerda Unida non estaba de acordo coa redacción do manifesto e vai a votar en contra. Intervén a señora Suárez Sarmiento dicindo que a maioría das persoas do Consello Local da Muller, 16 de 21, aprobaron o manifesto. Intervén a señora Lorenzo Fraga indicando que se dixo no mes de febreiro que a declaración institucional debería ser tratada no pleno de febreiro e pide que quede así para o futuro. Contesta a señora Suárez Sarmiento que outros anos se aprobou polo pleno con posterioridade o 8 de marzo. A señora Lorenzo Fraga di que outros anos todos os grupos votaron a favor. O señor Fajardo Recouso precisa que a declaración institucional é da maioría do Consello Local da Muller. A señora Lorenzo Fraga di que o BNG non se pronuncia e debería retirarse este asunto da orden do día. Non habendo máis intervencións, sométese o asunto a votación co seguinte resultado. O representante do Grupo Político Municipal de Esquerda Unida informa negativamente, os representantes do Grupo de Goberno, PP e Grupo Mixto e BIL informan favorablemente. Os representantes dos grupos municipais do PSDG, PSOE e BNG din que se manifestarán no pleno e, polo tanto, abstéñense. En consecuencia, por maioría, infórmase favorable a declaración do Consello Local da Muller con motivo do día 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Ben, entón vamos a pasar a votación. Votos a favor da declaración leída. Nos queremos intervir neste punto. Non entendo que haya necesidade de intervención, señor Fajardo. É unha declaración realmente... Por que non pode haber unha intervención sobre unha declaración institucional que non é tal? Xa se leu que era declaración do Consello Local da Muller. En esos términos... Nos queremos intervir igual. Vale, señor Fajardo. Nos queremos intervir para destacar que unha parte dese Consello Local, e máis concretamente os que representan o goberno local nese Consello Local, van a aprobar unha declaración institucional que é contradictoria coas políticas que aplican no goberno. E é contradictoria porque en apenas 100 días de goberno, este goberno foi capaz de aprobar dúas cuestións que son lesivas cos dereitos das mulleres. A primeira, unha reforma laboral que ataca directamente ás mulleres e que as pon á cola no acceso ao traballo e que facilita dunha forma máis grave que os empresarios podan prescindir das mulleres cando se dan solicitudes de conciliación e que quita direitos como a acumulación das baixas e permisos de lactancia e que tamén quita dereitos á hora de falar de como e cando se poden coller os permisos e as excedencias, reduccións de xornada por cuidado de fillos. Entón, nese sentido, nós non podemos compartir que se diga unha cousa pero se lexisle a contraria. Igual que non podemos compartir que se diga unha cousa pero despois se lexisle nunha reforma do lei do aborto que é absolutamente regresiva e que o noso grupo non pode compartir. Por tanto, nós, como estamos en contra da hipocresía política e de que se diga unha cousa e se lexisle outra, queremos trasladar que nós non vamos a apoiar ese manifesto e, ademais, trasladamos ao goberno local que non é de recibo que o 8 de marzo se faga a lectura dun manifesto como da Corporación Municipal cando non o era. Era un manifesto dunha parte do Consello Local da Muller. Mayoritaria, sí, pero debería haberse explicitado así. Non pudo facerse o que se fixo, que foi lectura dunha declaración institucional, que, como todos sabemos, para ser declaración institucional ten que ser da
conxunto de todos os componentes da corporación. Por lo tanto, nosotros tamén queremos advertir ao Goberno de que nas próximas non ten por que haber unanimidade nas cousas, pero se non o hai que ler o que é. E nese caso non era unha declaración institucional, sino un manifesto mayoritario do Consello Local da Muller. E iso é o que queríamos expresar coa nosa intervención. Muchas gracias, señor Fajardo. Señora García San Martín. Señora Lorenzo, entonces, perdón, señora García. Gracias, alcalde. É necesario facer a intervención porque, máis que nada, porque por todo o que se comentou no dictamen da Comisión Informativa, evidentemente non se recolle todo o que ali se di e, por tanto, se pode chegar a entender mal. É dicir, o BNG propuso que efectivamente non se aprobase ou non se sometese a votación esa declaración como declaración institucional porque xa non o era, non contaba co apoio, polo menos, de un grupo desta corporación, por tanto, non se podía someter a dictamen con ese carácter e, por iso, a nosa proposta foi que se retirase, sobre todo tendo en conta o distanciamento que se produciu dende que se celebrou o Día Internacional da Muller, que era o 8 de marzo, con respecto a este día que estamos prácticamente rematando o mes. O que se fixo por parte do BNG foi unha proposta en positivo á concelleira delegada, no sentido de que para vindeiros exercicios, pois que este tema se tratase no pleno do mes de febreiro para saber con antelación que era o que tiñamos en ese, o sea, cando chegue o día 8 de marzo, se é unha declaración institucional, se vai a ser un manifesto dun órgano municipal, se vai a ser un manifesto do propio grupo de goberno, é dicir, facelo con antelación e non utilizar unha declaración como institucional cando non o é. En vista de que sí se vai a traer igualmente a este pleno como declaración, ainda que non institucional, decir que o BNG vai a apoiar esa declaración, porque evidentemente o contido de esa declaración é un contido perfectamente asumible. O que a nos preocupa é que, como ben se decía aquí, ese contido dista moitísimo do que dende os distintos gobernos, tanto local como autonómico, como incluso ahora central, se está a facer, sobre todo con respecto aos dereitos das mulleres, e sirva de exemplo a recente estreada reforma laboral, e sirva de exemplo a paralización da lei de dependencia que está a repercutir moi negativamente sobre as mulleres, que son precisamente sobre as que recaen sobre a carga de atención e de atención dos nosos maiores e tamén dos máis cativos, e, por tanto, vemos que non se corresponde para nada coa práctica e co tipo de políticas que dentro do Partido Popular nos distintos ámbitos se está a facer. Por tanto, nos entendemos que esta é unha declaración que non vai máis alá que dunha simple declaración de intencións, pero que, xa digo, insisto, na práctica dista moitísimo das accións políticas e da xestión que dentro do Partido Popular nos distintos ámbitos se está a facer. De todas maneiras, xa digo, o BNG vai a apoiar esta declaración porque para nós o seu contido é perfectamente asumible, aínda que na práctica non se este a desenvolver nin haxa no futuro, polo que estamos a comprobar vontade de que se adopten, de que haxa estes compromisos e de que efectivamente se vayan a adoptar estas medidas e non todo o contrario. Moitas grazas. Señora García San Martín. Gracias, alcalde. Pois tamén ao fío desta declaración que estamos a debatir, o Grupo Municipal Socialista de Vilagarcía quere manifestar ante o Pleno de Concello o seu total rexeitamento e condena polas declaracións do Ministro de Xustiza. Ninguén, nin sequera un ministro, ou menos aínda un ministro, é quen de determinar a autenticidade das mulleres. Xa hai máis de 40 anos que as mulleres xa non estamos destinadas a ser mulleres. As mulleres non temos denominación de orixen. As mulleres somos suxeitos de dereitos, suxeitos autónomos en igualdade cos homes, libres para decidir e cidadáns activas e intelixentes. Por iso, as mulleres socialistas adicaremos todo o noso esforzo para non permitir a perda dos dereitos das mulleres, para non permitir o regreso da sección femenina, o regreso ao modelo conservador da feminidade. Eu non son nai e decidin libremente non selo. Por iso defendo o dereito das outras mulleres a decidir libremente sobre a súa maternidade. Igualmente, dende o Grupo Socialista de Vilagarcía, pedimos ao señor Gallardón que repase o concepto de violencia estructural para utilizarlo correctamente a próxima vez. A violencia estructural consiste precisamente en que un ministro conservador trate de impoñer dende o poder político un modelo de muller. Por lo tanto, o Grupo Municipal Socialista, ante o brutal retroceso das políticas do Partido Popular en materia de igualdade, non pode aprobar tampouco esta declaración. Mais nada e moitas gracias.
Ben, moitas gracias polas intervencións dos diferentes grupos. Entón, pasamos á votación. Aprobación da declaración, como se quedou na Comisión Informativa, declaración do Consello Local da Muller con motivo do 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Votos a favor desta declaración. Votos a favor, perdón. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada esta declaración. Pasamos ao punto 5, dar conta da relación certificada de todas as obrigas pendentes de pago remitida ao Ministerio de Facenda e Administraciones Públicas. Señora Secretaria. Ditamen emitido pola Comisión Informativa de Economía, Facenda e Especial de Contas en sesión celebrada o día 27 de marzo. Dase conta da relación certificada emitida pola Intervención Municipal enviada ao Ministerio de Facenda en cumprimento do establecido nos artigos 2 e 3 do Real Decreto Lei 4/2012 de 24 de febreiro. Seguinte. Proveedores. O número de proveedores incluídos é de 262 que figuran nun listado único que comprende os do Concello de Vilagarcía e os do seu organismo autónomo Fundación Pública de Servicios Deportivos. Facturas. As facturas do Concello de Vilagarcía de Arousa, comprendidas na relación certificada de obrigas pendentes de pago, ascenden a cuantía total de 4.400.12.623,55 euros. O número de facturas é de 2.476. As facturas do organismo autónomo Fundación Pública de Servizos Deportivos Municipais ascenden a cuantía total de 159.054,84 euros. O número de facturas é de 185. Por último, sinalar que aínda quedarían pendentes de pagamentos sen incluir na relación certificada 1.873.176,61 euros, dos que 1.727.164,86 corresponden a obrigas recoñecidas pendentes de pago e 146.011,75 euros corresponden a facturas pendentes de recoñecemento e pago. Intervén o señor Fajardo Recouso solicitando se lles facilita a relación de facturas non incluídas na relación certificada e que, polo tanto, tamén se atopan pendentes de pagamento. A comisión queda sabedora. Gracias. Pasamos ao punto 6, dación de conta da liquidación do orzamento correspondente ao exercicio de 2011. Señora Secretaria. Dase lectura ao ditamen emitido pola Comisión Informativa de Economía, Facenda e Especial de Contas en sesión celebrada o día 27 de marzo de 2012. A liquidación do orzamento correspondente ao exercicio de 2011 ten o seguinte detalle. Total dereitos recoñecidos 29.946.149,06. Total obrigas recoñecidas 31.140.740,79. Resultado orzamentario antes de axustes menos 1.194.591,73. Resultado orzamentario axustado 1.338.680,85. Remanente de tesourería afectado 6.209.924,91. Remanente de tesourería para gastos xerais menos 4.333.855,09. Dase conta tamén da liquidación da Fundación Pública Deportiva de Servicios Municipais que arroxa o seguinte resultado. O resultado presupuestario axustado ascende a cantidade de 63.516,89 e un remanente de tesourería para gastos xerais por importe de 160.692,68. A comisión queda sabedora. Gracias, secretaria. Pasamos ao punto 7. Aprobación se procede do Plan de Axuste Municipal coa finalidade de obter financiamento para o pago de débedas pendentes. Señora secretaria. Ditamen emitido pola Comisión Informativa de Economía, Facenda e Especial de Contas en sesión celebrada o día 27 de marzo. Dase conta do documento explicativo das medidas contidas no Plan de Axuste elaborado ao abeiro do Real Decreto Lei 4/2012, no que figura a seguinte conclusión. Bueno, vou non ler en castelán porque é unha documentación que vai a ser enviada ao Ministerio, está así redactada. De todos modos, na ata sí que vai despois a pasarse ao galego, pasa que ahora toda a documentación está feita así. 2012, 13, 14,
conforme a las previsiones establecidas en el Plan de Saneamiento Financiero aprobado definitivamente por el Pleno del 27 de febrero de 2012 del Concello de Vilagarcía de Arousa, que estimaban un crecimiento anual del 3,10% IPC de ese momento, más las medidas del plan de ajuste, incremento del IBI y reducción del plan de pensiones al amparo del Real Decreto 20-2011. 2015 al 2022 se estima un incremento anual del 0,02%, que es el IPC referenciado a febrero 2011-febrero 2012, que coincide con la tasa anual de crecimiento medio de la recaudación de los años 2009 a 2011. Las obligaciones reconocidas netas previstas es el importe de las obligaciones reconocidas durante los años 2012 y siguientes, después de aplicar las medidas de ajuste contenidas en el plan. Incluye los ajustes realizados por el Plan de Saneamiento y por el Plan de Ajuste con respecto al ejercicio 2011. Las obligaciones reconocidas netas de los ejercicios 2012 a 2022 se estiman de la siguiente forma. 2012-2014, consignaciones del Plan de Saneamiento. 2015-2022, incremento del gasto en el 2% anual, IPC, que coincide con la tasa anual de crecimiento medio de la recaudación de los años 2009 a 2011. Diferencia entre la capacidad o necesidad de financiación y el saldo de operaciones no financieras. Este ajuste se sumará al saldo de operaciones no financieras para obtener la capacidad o necesidad de financiación. Los ajustes se refieren fundamentalmente al saldo de la cuenta acreedores por operaciones pendientes de aplicar al presupuesto, a la diferencia entre la recaudación y los derechos reconocidos netos de los capítulos 1, 2 y 3 de ingresos y a los ingresos obtenidos del presupuesto de la Unión Europea. Cálculo del periodo medio de pago a proveedores se realiza hallando el cociente entre las obligaciones pendientes de pago y las obligaciones reconocidas netas totales, multiplicando el resultado de dicho cociente por 365 días, se expresa en días. Detalle de la financiación de los servicios públicos prestados del contenido del plan de ajuste, servicio público, abastecimiento de aguas, la información correspondiente al coste de prestación del servicio e ingresos liquidados o previstos fue facilitada por la empresa concesionaria Espina y Delfín. Servicio de alcantarillado, la previsión de los costes de la prestación del servicio fueron extraídos del último estudio contenido en la ordenanza fiscal. Costes partiendo del 2011 se actualizan para 2012, 13 y 14 al 3%, para 2015 y siguientes al 2%. O mismo sucede nos servicios de recollida de basuras, saneamento, servicios sociais e asistenciais, deportivos, protección civil e xestión urbanística. A interventora municipal na comisión explica o significado do plan de axuste e a súa financiación. O señor Fajardo Recouso pregunta se existe a obriga de subir esas porcentaxes como mínimo durante eses anos e se é obrigatorio acollerse o plan. A interventora municipal lle contesta que hai que cumprir o plan, pois vincula a corporación ata o 2022 e pódese baixar o gasto para non subir os impostos. Se o Concello non se acolle ao plan, quedanse os ingresos da participación nos tributos do Estado, algo que non é factible para o Concello, pois con ese ingreso se aboa a nómina dos traballadores. Non habendo máis intervención, sométese o asunto a votación co seguinte resultado. Os representantes do Grupo de Goberno, PP e BIL, informan favorable. Os representantes dos grupos municipais do PSDG, PSOE e BNG din que se manifestarán no pleno e, polo tanto, abstéñense. O representante do Grupo Político Municipal de Esquerda Unida informa negativamente. En consecuencia, por maioría, infórmase favorable á aprobación do Plan de Axuste Municipal. Gracias, secretaria. Ten a palabra, entón, en nombre do Grupo de Goberno, o concelleiro de Economía e Facenda, señor Pardal. Moitas gracias e boas tardes. O Real Decreto Lei 4/2012 do 24 de febreiro establecese a necesaria posta en marcha dun mecanismo áxil de pago e cancelación de débedas con proveedores de entidades locais e do seu financiamento, podendo acollerse os proveedores que teñan obligacións pendentes de pago por parte das administracións locais, debendo reunir dita débeda os requisitos concurrentes seguintes: ser vencidas, líquidas e exixibles, que as facturas foran registradas con anterioridade ao 1 de xaneiro de 2012, que se trate de contratos de obras, servicios ou suministracións incluídos no ámbito de aplicación do texto refundido da Lei de Contratos do Sector Público, entendéndose incluídas
as de servicios públicos en modalidade de concesión. Establécese no artículo 3º do mesmo Real Decreto Lei a obriga de remisión ao Ministerio de Economía e Facenda de relación certificada de todas as obrigas pendentes de pago que reúnan os requisitos anteriormente citados, o cal deberá ser expedida polo interventor. Por outra banda, as entidades locais permitirán aos contratistas consultar a inclusión na relación certificada antes mencionada e, no caso de que non figuren, poderán solicitar un certificado individual que será expedido polo interventor nun plazo de 15 días naturais dende a entrada da solicitude no rexistro, non podendo ser incumplida esta obriga por parte dos funcionarios. As facturas do Concello de Vilagarcía de Arousa comprendidas na relación certificada ascenden á cuantía total de 4.412.623,55 euros e o número de facturas incluídas é de 2.476, afectando a un total de 262 proveedores. As facturas incluídas do organismo autónomo Fundación Pública de Servicios Deportivos Municipais suman un total de 185 e ascenden a cuantía total de 159.054,84 euros. Hai que sinalar que aínda quedarían pendentes de pago por non estar incluídas na relación certificada facturas por un importe de 1.873.176,61 euros, das que 1.727.164,86 euros corresponden a obrigas recoñecidas pendentes de pago e 146.011,75 euros corresponden a facturas pendentes de recoñecemento. En caso de que non se houbese feito o pago das obrigas recoñecidas na relación certificada, o interventor deberá elevar ao Pleno da Corporación Local un plan de axuste que se estenderá durante o período de amortización da operación de endebedamento que lle permita ao Concello liquidar estas obrigas. Para a amortización desta operación de endebedamento, establécese unha operación de crédito a 10 anos con 2 de carencia. O Real Decreto Lei 7/2012 de 9 de marzo, polo que se crea a entidade de dereito público denominada Fondo para la Financiación de los Pagos a Proveedores, ten personalidade xurídica e plena capacidade de obrar, podendo concertar coas entidades locais as operacións de crédito necesarias para o pago das súas obrigas. O Estado transferirá a dito fondo as participacións nos ingresos do Estado como garantía de compromiso riguroso do cumprimento das obrigas contraídas a través do plan de axuste. E se a entidade local non houbera concertado a operación de endebedamento ou incumpre as obrigacións derivadas da mesma, procederán a efectuar as retencións que procedan con cargo ás ordes de pago que se emitan, o cal conlevaría que non se poidesen pagar as nóminas deste Concello. Os importes contidos no plan de axuste veñen referidos á suma da entidade local matriz, Concello Vilagarcía, máis a Fundación Pública de Servicios Deportivos Municipais. O período de duración do plan de axuste é a mesma que a do período de amortización da operación de endebedamento, é dicir, 10 anos, estimándose un tipo de interés do 5%, tal e como recomenda o Ministerio de Facenda e Administracións Públicas, e un período de amortización de 10 anos con 2 de carencia, empezándose, en consecuencia, a amortizar principal no ano 2015 e terminando no ano 2022, pagándose nos exercicios 2013 e 2014 únicamente intereses. A cuantía da operación de endebedamento incluída no plan de axuste corresponde que as obrigas pendentes de pago incluídas na relación certificada e que ascende a 4.412.623,55 euros. Dado que no Pleno de data 27 de febreiro de 2012 se aprobou definitivamente o orzamento por ano 2012 e un plan de saneamento económico-financiero entrando en vigor o día 13 de marzo deste ano, o cal fai unha estimación realista e obxectiva dos ingresos e dos gastos previstos que se van a recoñecer e recaudar ao longo dos anos 2012, 2013 e 2014, imos operar sobre estes datos, respetando o contido do plan de saneamento e a maiores levar a cabo as medidas propostas no plan de axuste. Polo tanto, o plan de saneamento vai servir de base na súa integridade e ao plan de axuste nos anos 2012, 2013 e 2014, engadíndolle as seguintes medidas. Primeiro, a aplicación do incremento da recadación do IBI segundo a aplicación do Real Decreto Lei 20/2011 de 20 de febreiro, facéndose a estimación
do incremento do ingreso dunha forma moi prudente e axustada á realidade. Segundo, redución da cuantía correspondente ás aportacións ao plan de pensión dos empregados municipais ao amparo do establecido no mesmo Real Decreto Lei 20/2011, o que supón un aforro de 126.000 euros anuales. Terceiro, potenciación da recadación. A enorme cantidade pendente de cobro por recibos e liquidacións xerados con anterioridade ao 1 de xaneiro deste ano é a data doxe de 8.319.102,16 euros, estimándose que desta cuantía encóntranse prescritos aproximadamente 3.271.993,56 euros, tendo, polo tanto, pendiente de cobro non prescrito un total de 5.047.108,60 euros. A este respecto, xa se iniciaron unha serie de medidas que permitiron activar o cobro, de forma que nos 3 primeiros meses de 2012 xa se leva ingresado por recaudación executiva case a metade do que se recaudou en todo o exercicio 2011. A maiores desta medida, debemos destacar a solicitude de adhesión ao convenio entre a Axencia Tributaria e a Federación Española de Municipios e Provincias en materia de intercambio de información tributaria e colaboración na xestión recaudatoria, así como a cobertura de plazas de recaudador con carácter interino, realizándose o día 23 de marzo deste ano a fase de concurso, quedando pendente a de oposición, sendo previsible que no mes de maio se encontre cuberta a plaza. Polo tanto, no plan de axuste, os dereitos recoñecidos netos estímanse da seguinte forma. Para os exercicios 2012, 2013 e 2014, conforme ás previsións establecidas no Plan de Saneamento Financeiro aprobado, máis as medidas do plan de axuste consistentes fundamentalmente no incremento do IBI e na reducción do plan de pensións. Para os exercicios 2015 a 2022, estímase un crecimento anual do 2%, que é o IPC de febreiro de 2011 a febreiro de 2012 e que coincide coa taxa anual de crecemento medio da recaudación entre os anos 2009 e 2011. En canto ás obrigas recoñecidas netas, estímanse da seguinte forma. Para os exercicios 2012, 2013 e 2014, conforme as previsións establecidas no Plan de Saneamento Financeiro aprobado, e para os exercicios 2015 e 2022, incremento do gasto no 2% anual correspondente ao IPC e taxa de crecemento medio da recaudación entre 2009 e 2011. Polo exposto, sometemos a aprobación do pleno plan de axuste municipal presentado coa finalidade de acceder á operación de financiamento que posibilite cumplir co disposto no Real Decreto Lei 4/2012 e 7/2012. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Pardal. Señor Fajardo, ¿va a intervenir usted o...? Sí, tiene usted la palabra. Bueno, o noso grupo vai a votar en contra do plan de axuste polo que supón de volver a cargarlle a culpa dos incumprimentos de gobernos ou actitudes anteriores ao cidadán e ao veciño. E o dicimos, ademais, porque é algo que ven emanado dun Real Decreto do Goberno Central que unha vez é inxusto na forma de solucionar un problema. É verdade que se debe carto hai que pagalo, pero o mecanismo que vai utilizar este Concello para pagalo vai ser sangrar os de sempre, é dicir, incrementar o coste dos impostos e taxas municipais de un 25 a un 30% durante o período de axuste. Pero que non é só eso, é que no caso de que non sirva para cumplir co plan de axuste, isto se pode haber incrementado, ou en todo caso, e así o responde a técnica responsable do estudio económico que nos leva a este plan de axuste, que se non se incrementan as taxas de impostos nun 25 ou 30%, o que se vai a facer é retraer servicios no mesmo montante, é dicir, reducir servicios nun 25 ou un 30%. Por lo tanto, nós non podemos estar de acordo que si é verdade que é necesario pagar aos provedores a que non se les pagou, que eso sexa a través da reducción de servicios ou a través de subir os impostos e as taxas aos veciños de Vilagarcía, que ademais son impostos e taxas inxustos porque
sempre gravan aos mesmos, ás familias. E aí quero decir o que acaba de acontecer hoxe mesmo no Parlamento. Hoxe mesmo, despois de que o Parlamento haya subido o IBI, haya subido os impostos, haya subido o IRPF, resulta que anuncia unha amnistía fiscal. Temos un problema de recaudación e o goberno do PP obriga a subir os impostos dos concellos, pero fai unha amnistía fiscal. Por lo tanto, as grandes empresas que defraudaron cartos terán amnistía fiscal, os traficantes de armas terán amnistía fiscal e incluso os traficantes de drogas poden ter amnistía fiscal. Esa é a realidade deste goberno. Amnistía fiscal e sangrar aos veciños e as veciñas, aos traballadores e ás traballadoras. Pois nós non podemos estar de acordo, pero analizando máis en concreto a relación de facturas, deses 4.400.000, atopamos que o 25% desas facturas dun total de 262 proveedores corresponden a Gas Natural, Telefónica, Fenosa, Banco Santander, Bankia, BBVA e Vodafone. É dicir, o 25% do que vamos a pagar e do que nos vai a costar aos veciños que nos suban os taxas e impostos o 25% nestes anos vai a ser para pagar a empresas como Telefónica, Fenosa, Banco Santander, Bankia ou BBVA. Unha vez máis, este goberno é cómplice desa política de suba de impostos para drenar diñeiro dos cartos dos veciños aos bancos. Esa é a realidade deste país. Esta é a realidade deste país. E nos decimos, non se pode tratar igual ao pequeno comerciante que se debeda, que hai que pagarle, que a unha empresa como BBVA, explotadora de recursos na Sudamérica, Bankia, Telefónica ou a propia Vodafone. Esas son as realidades as que nos enfrontamos. Por lo tanto, nosotros non podemos estar de acordo en un plan de axuste que compromete 10 anos de goberno en Vilagarcía, que compromete a actividade política de futuros gobernos durante 10 anos e que, ademais, non se sabe a ciencia cierta hasta onde pode chegar, porque hai uns mínimos que temos que cumplir. Temos que subir os impostos un 3% como mínimo durante 3 anos e a partir de aí como mínimo un 2%. Pero non sabemos se hai que subirlos máis, porque vamos a pedir un crédito ou se nos vai a conceder un crédito, se nos concede, e dice que o tipo de xuros será do entorno do 5%. O entorno do 5% pode ser o 10, o 8, o 7, o 6, e, polo tanto, ao mellor resulta que temos que axustar con máis pagos aos nosos veciños e ás nosas veciñas. É unha medida absolutamente inxusta, pero que, ademais, non está clarificada a donde compromete ao Concello de Vilagarcía esta medida. O único que temos claro os concelleiros de Esquerda Unida a día de hoxe, que esta medida implica incrementar os impostos do 25 ao 30% ou detraer os servicios aos nosos veciños nun 25 ou 30%. E é que, ademais, se dice claramente onde van a ver afectadas esos veciños ou esas entidades a aportación do Concello. Porque se xa agora temos un problema de actividade cultural, de actividade social, de actividade benéfica, incluso, ainda que non estemos en contra da beneficencia, se dice claramente no plan de axuste que habrá que reducir o número de subvencións a diferentes asociacións de todo tipo. Se xa agora temos un problema, despois tenemos outro. Tamén se dice, de forma evidente, que o que significa este plan de axuste é que no futuro é moi probable que os cidadáns de Vilagarcía non disfruten de forma generalizada de servicios de calidade. Porque se detraemos un 25% que nos gastamos en servicios, vamos a detraer a calidade e vamos a ter unha situación como a de agora, onde xa temos dificultades para atender as necesidades das familias que acuden aos servicios sociais deste Concello. A partir de agora vamos a ter moitas máis dificultades. Por tanto, nós non podemos estar de acordo porque é injusto e porque vai na liña que consagra o goberno do PP. E o goberno do PP consagra que todos os problemas os temos que solucionar a clase traballadora para que o carto que se detrae a clase traballadora vaya aos de sempre, as grandes multinacionais e as entidades financeiras. E eses que foron responsables desta situación, eses que nos meteron neste fondo, non pagan un peso desta crise. Pero, ademais, unha das medidas que se adoptan, habrá que estudiar cal é o problema técnico ou de traballo que fai que neste Concello teñamos casi 6 millóns de euros sin cobrar, pero sí que este plan anuncia que nos vindeiros días medio millón de euros vai a ser detraído das contas a través de embargos aos vilagarcianos. Eso é así. Medio millón de euros, moitas persoas deste Concello, no vindeiro mes ou no seguinte recibirán nas súas contas un embargo por parte do Concello de Vilagarcía. E eu non estou en contra de que hai que cobrar o que se debe a xente, nin podo estalo. Pero, insisto, deberemos de arbitrar un mecanismo para ver a quen se lle trae e a quen non se lle trae. E nós tamén aproveitamos esta sesión para pedir un informe detallado de cales son as taxas e impostos que acumulan a falta de cobro. Non vai a ser que nos levemos unha sorpresa.
Porque igual que dicen os bancos que as familias suelen pagar e as familias non suelen escaquearse de pagar o IBI, nin pagar o lixo, queremos saber quen se escaqueou de pagar en este Concello estes anos. Non vai a ser que nos levemos algunha sorpresa. Pero para nós, isto é absolutamente preocupante que unha vez máis a solución dos problemas sexa a subida de impostos generalizada sin ter en conta niveis de renta nin posibilidades familiares. Por eso nos anunciamos o noso voto en contra a esta proposta do Goberno. Muchas gracias, señor Fajardo. Señora Villaronga, perdón. Villaronga. Gracias, alcalde. Pois ben, atopámonos aquí ante un plan de axuste elaborado en base ao plan de saneamento aprobado en pleno anteriormente e regulado por un decreto que para o Bloque Nacionalista Galego, para o BNG, aparece dotado de grandes eivas e con moitos aspectos criticáveis. Hai que ter claro que dito mecanismo de financiamento non supón en sí unha axuda para os concellos, senón que non é máis que unha liña de crédito a retornar, a devolver a longo prazo, en concreto se nos fala de 10 anos, en base a uns axustes nos orzamentos para cumprir con plan de saneamento. Isto que contribúe é aliviar unha situación puntual das facendas locais, máis sen ofrecer realmente ningún tipo de alternativas que axude, que evite o problema de financiamento que sufren os concellos. Atopámonos con que falsamente dende o goberno de Rajoy se nos ofrece esta opción de financiamento presentada como un xeito de axudar a pequena e mediana empresa, mas que realmente o que vai producir é unha clara inserción de recursos ás grandes empresas, que son as que realizan servizos para todas as entidades locais. E vai servir tamén de negocio, claramente, para as entidades financeiras que canalicen dito crédito, polo cal se lles pagará un rendemento ben superior ao custo de diñeiro que reciben do Banco Central Europeo. Polo tanto, antes co plan de saneamento e agora co plan de axuste se nos mostra a clara orientación ideolóxica imposta pola dereita europea, que non fai máis que impulsar unha economía que prima sempre os intereses privados fronte ao sector público. Ademais de todo isto, nos atopamos cun claro exemplo tamén do facer político do Partido Popular baseado nun hipercentralismo atroz que resta competencias tanto a autonomías como a entidades locais, pois a última palabra sobre a concesión de dito financiamento vai a depender do Ministerio de Economía. Exemplo claro, pois, do control económico e financeiro exercido polo Estado e que supón unha clara violación da autonomía local, pois tócanos preguntar entón onde queda a autonomía de cada concello. Por se isto fose pouco, outra das trabas que nos llevemos a este plan de axuste é o feito de que o Real Decreto que o regula non contempla ningún tipo de priorización ou ningún tipo de filtro a hora de admitir que facturas pagar. Por suposto que dende o BNG queremos que se paguen todas as facturas pendentes de cobre, iso non cabe dúbida, mas entendemos que a hora de facelo debería de darse certa prioridade de pago ás facturas de medianas e pequenas empresas ou de autónomos e empresas locais fronte ao pago de facturas a grandes empresas como Vodafone, xa que o pago pendente non representa o mesmo para unhas que para outras. Ademais, nos atopamos tamén que, por decreto, o feito de que se aprobe este mecanismo de financiamento non vai supoñer que se efectúe de inmediato o pago a proveedores, senón que existe a posibilidade de que dito pago se desenvolva ao longo de todo o ano 2012. Entón, o que realmente vai supoñer este plan de axuste para Vilagarcía non é máis que o incremento do IBI e de outros impostos e taxas que superan máis carga a recaer de novo sobre a clase traballadora, sobre as veciñas e veciños de Vilagarcía. Algo que tamén nos preocupa a nós é que vai supoñer tamén que se abra a porta, tal como se dá a entender no plan de axuste, a que os axustes que se fagan ao longo deste período sexan en persoal, reducindo o cadro de persoal, eliminando postos de traballo nun contexto como no que nos atopamos, eliminando as achegas ao plan de pensións dos traballadores do Concello, sendo este un beneficio social que tanto lles custou conquistar. Polo tanto, suporá este plan de axuste un claro exemplo do que o PP está a facer tanto dende o Goberno do Estado como dende o Goberno da Xunta, agora tamén en Vilagarcía, que non é outra cousa que atentar contra os dereitos dos traballadores a través de todo tipo de políticas antisociais e en detrimento da clase traballadora. O que supón en definitiva este plan de axuste é que o Concello de Vilagarcía estea hipotecado durante 10 anos, en concreto ata 2022, cus intereses que para nós son elevados
e os cales, por certo, non se nos asegura que vayan a ser eses. Se descoñece realmente que tipo de intereses vai a ser, que porcentaxe, imposibilitando, ademais, calquer proxecto de nova inversión e deixando así de atender a necesidades básicas que ten acordado atender esta corporación, como pode ser a solución aos problemas da rede de sumidoiros, a nova fase de mellora da praza de abastos, a dotación de novos equipamentos necesarios para os servicios municipais e moitos outros. E por todo isto, polo que o Grupo Municipal do BNG votará en contra deste plan de axuste. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, señora Villalonga. Señora García Samartín. Gracias, alcalde. Bueno, pois o Partido Socialista tamén vai votar en contra o plan de axuste. En primeiro lugar, porque non compartimos o decreto que aprobou o Goberno do Estado, porque non compartimos que se o Banco Central Europeo presta os cartos a un 1%, que os concellos teñamos que devolverlo a un 5 ou a un 6, ou aínda nin siquiera saibamos exactamente cal va a ser o tipo de interés a que temos que devolver eses cartos, porque a día de hoxe, ou polo menos así foi contestado na comisión, o Goberno non supo respondernos se realmente ese 5% iba a ser o porcentaxe ou interés definitivo. Porque entendemos que este decreto foi un decreto que se fixo precipitadamente con afán electoralista, porque había unha cita electoral en Andalucía e en Asturias, e o Goberno do Estado pretendía, de alguna maneira, contentar aos pequenos e medianos empresarios, anunciando un plan de pago a proveedores que a todas luces, e tendo en conta como fomos recibindo a documentación o atraco que lle supuxo os servicios de intervención ter en tempo e forma toda a documentación para presentar antes do 31 de marzo, entendemos que foi precipitado e que, dende logo, nos parece que é bastante chapuceiro nese sentido. Porque entendemos que ese decreto tamén roza inconstitucionalidade pola inxerencia nas autonomías nas entidades locales. E despois, porque evidentemente non compartimos o plan de axuste. Non compartimos un plan de axuste que leva un incremento impositivo lineal en todas as tasas e impostos dun 3% os 3 primeiros anos e un 2% nos restantes hasta o 2022. Estamos falando dun incremento acumulado do 25% en 10 anos en tasas e impostos aos veciños e veciños de Vilagarcía. E como comprenderán, supoño, o gallá fora de outra maneira, pero ningún salario de ningún traballador va a incrementarse un 25% nos vindeiros 10 anos. Entón, entendemos que o que non podemos facer é gravar nos veciños e veciñas, nos traballadores e traballadoras, este tipo de interese, esta subida de impostos para facer frente ao pago aos proveedores, algo que, por certo, defendemos. Pero entendemos que hai que buscar alternativas. Por suposto que defendemos o pago aos proveedores. E nós plantexamos alternativas como ímos a plantexar agora. Estamos falando que vostedes, nos que levan de goberno, acaban de aplicar unha subida do 15% nos 2 primeiros anos do imposto do IBI. Unha revisión catastral que, por certo, non ven contemplado o incremento que vai supoñer no plan de axuste, non ven reflexado ese incremento catastral que vai supoñer a revisión que vai ser efectiva a partir de 2014, porque vamos a chegar a unha situación que os vilagarcianos van a pagar máis de contribución que de hipoteca, porque a subida, o incremento que vai sufrir o IBI nos vindeiros anos vai ser espectacular. Estamos falando, insisto, dunha subida acumulada daqui a 10 anos dun 25%. Un 25%. Falando da morosidade, da que vostedes levan falando bastantes días nos medios de comunicación, que ahora o concelleiro de Facenda volveu a repetir, decirlle, porque, bueno, parece que é fácil botarlle a culpa aos anteriores gobernos, decirlle que os gobernos non recaudan. Quen recauda é a maquinaria administrativa. Non son os gobernos os que recaudan. Os gobernos legislan e aproban taxas e aproban impostos. Pero é competencia da maquinaria administrativa recaudar. Se vostede quere decir que non se fixo correctamente o traballo, pois diga vostede, pero nós non o imos a decir. Pero insisto, esa non é función dun goberno. E por último, plantexarlle, como xa viñemos plantexando en máis dunha ocasión, que creemos que necesitamos reunir canto antes esa comisión para regular as ordenanzas. Nos, os socialistas, entendemos que hai que pagar os proveedores, pero decimos que paguen máis os que máis teñen. E nos abogamos por un incremento no IBI, daquelas vivendas de segunda residencia, por exemplo, dun incremento do imposto de circulación naqueles vehículos de maior cilindrada ou caballaxe, xente que pode mercarse un vehículo de 60.000 euros, probablemente poida pagar un imposto de circulación máis alto que un que compra un vehículo de 8.000, non?
e poñer en marcha ordenanzas, como se están poñendo en marcha en outros concellos gobernados polo Partido Popular. Damos un exemplo, que, insisto, nós estamos a disposición do Goberno para sentarnos a traballar e plantexar as nosas propostas, unha ordenanza que se está aplicando en moitísimos concellos sobre as chamadas telefónicas da telefonía móvil que se registran, como ben sabe vostede, o Concello ten competencias no vuelo do seu término municipal. Pois aplicar unha ordenanza municipal que grave as compañías telefónicas. Estamos falando de que se podían incrementar sustancialmente os ingresos municipais. Entendemos que hai que pagar os proveedores, pero, dende logo, o xeito non é cargarlle nos traballadores e traballadoras e veciños de Vilagarcía. Entón, o Grupo Socialista xa anuncia tamén que vai votar en contra este plan de axuste. Máis nada e moitas gracias. Señor Pardal, solicita unha segunda quenda de intervencións. Tenga vostede a palabra. Moitas gracias. Vamos a ver, en primer lugar, dicir que o plan que se presenta, evidentemente, como todos os plans, é un plan dinámico. É dicir, non estamos falando de que, evidentemente, non poida sufrir variacións, que poidan vir derivadas, evidentemente, dun descenso de previsión dos ingresos ou ao revés de que os gastos que se prevén pois non poden ir na mesma línea. Evidentemente, a hora de facer este plan, marcanse unhas directrices, en este caso, por parte do Ministerio, en donde, en base a un incremento dos ingresos que se producen nos anos 2009, 2010 e 2011, marca que desa maneira a progresión se siga aplicando hasta o ano 2002, tanto para os ingresos como para os gastos, exactamente na mesma previsión, na mesma proporción, digo. Xa digo, é unha fórmula, porque evidentemente de algún tipo de expectativa hai que partir de cara a un posible crecimento tanto dos gastos como dos ingresos. Neste caso, tómase, xa digo, eses 3 últimos anos, o coeficiente obtenido trasládase aos anos seguintes, a partir do ano 2015, evidentemente, porque do 2012, 2013 e 2014, o plan de saneamento que temos aprobado é o que está vixente, é o que vamos a aplicar. Despois, en canto a que da débeda que temos corresponde unha parte importante a grandes empresas, evidentemente, as grandes empresas facturan a este concello grandes cantidades e halles que pagar. Evidentemente, se as grandes empresas facturaran pequenas cantidades a este concello, pois as cantidades que se lle adebedarían serían pequenas, pero non é este o caso. E esas empresas hai que pagarlle. Eu creo que a nadie sorprenderá de que en algún concello xa ten pasado, pois que a compañía eléctrica ten cortado a luz, ou, pois, bueno, será porque non se lle paga. Entonces, en este caso, as facturas que se recollen son as que se axustan estritamente ao que marca o Real Decreto. Establecense unha serie de condicións, en base a esas condicións establecese a relación que se lle traslada. Despois, por outro lado, dicir que bueno, en canto a que os gobernos non recaudan, evidentemente os gobernos o que teñen é que poñer en marcha todos os mecanismos para que se cumpla a lei. En este caso, eu entendo de que se os impostos se poñen en circulación, resulta que dá igual que se paguen que non se paguen, porque nadie vai a levar ningún tipo de control sobre eles, pois non sei que tipo de goberno pode haber. Entendo de que o goberno ten que estar velando porque se vayan cumplindo o que son as condicións para que se cobren os impostos, para que se cobren as tasas. Eu creo que é algo básico de que teña que velarse por isto. Por outro lado, dicir de que realmente, en canto que se falaba de que os postos de traballo, de que poida haber modificacións, que pudera darse o caso. A cuestión é que posiblemente, se non houbéramos posto o plan de saneamento que se puxo en marcha no seu momento e se adotasen as medidas que se adotaron, pois ao mellor si tiñamos que falar de algún tipo desas medidas dese tipo, pero, sin embargo, gracias a que esas medidas se puxeron en marcha no seu momento, ora estamos falando únicamente
de que ese plan de saneamento se leva adiante e únicamente estemos falando do que se aplique o incremento que se produce polo IBI e máis a reducción que se produce pola aportación ao plan de saneamento. E nada máis. Alguna intervención máis? Señor Fajardo. Bueno, a verdade é que cada explicación aclaratoria do Concello de Facenda sempre deixa máis claras as posicións da oposición, porque el recoñece o que nos estamos dicindo. É un plan dinámico que pode resolverse con que haya que recaudar máis os veciños. O dixo vostede, fai exactamente nada. E iso se contradice co que di a técnico na Comisión Informativa, que dice que como mínimo hai que respetar o que pon o plan. E como mínimo dice eses incrementos. E se non, de traer servicios. Por lo tanto, sea como sea, vai existir un incremento obrigado de taxas e impostos que a nós non nos parece xusto. E nós levamos tempo reclamando un mecanismo distinto de taxas e impostos neste Concello. E o señor alcalde se comprometeu a convocar esa comisión para falar desas cousas que seguimos esperando. E di vostede tamén que as grandes cantidades o son porque as grandes empresas facturan grandes cantidades. É que eu non estaba discutindo eso é evidente. Eu o que estaba discutindo é que políticamente se toma a decisión de tratar igual a esas empresas que as outras. E que políticamente non se teñan dado posicións contundentes sobre o vampirismo económico destas empresas. Hai que recordar que moitas destas que se nos cobran eran públicas fai pouco. Se foran públicas, xa veríamos como é o pago cando temos que falar de pago entre administracións, pero como non son públicas, porque algún membro do seu partido, o goberno Aznar, foi capaz de privatizalas e poñelas en mans de compañeiros de pupitre, ou, por exemplo, membros do actual goberno intentan colocar a familiares nos consellos de administración destas empresas, que como son as que máis facturas, en todo o Estado van a ser as que máis reciben. Ese é o exemplo. Como eu podo entender que hai independencia cando resulta que o goberno coloca familiares nestas empresas que precisamente van a ser as máis favorecidas do plan de axuste deste Concello e de todos os Concellos? Bueno, pois está claro que aquí hai unha intencionalidade política do goberno central de favorecer os de sempre. Eu esperaría un decreto que facilite aos veciños a pagar, que é o que pasa agora, que non teñen posibilidades de pagar. E vostede tamén di unha verdade, como a un mundo. Evidentemente, os gobernos non recaudan, son as maquinarias administrativas, estou totalmente de acordo co compañeira. E, por lo tanto, aí hai un problema. E o que a min me preocupa é que vostedes agora, o que non se recaudou en 4 anos, van a ir ás familias a obligarlle a recaudar en 6 meses, o que non se pagou en 4 anos, e veremos quen pode e que non. Por eso eu lles pido que se senten coa oposición a ver como se fai esta recaudación e a ver como non se provocan situacións extremas en familias que terán moitas dificultades para pagar. E eu lle pido, o igual, que unha parte da documentación, polo engroso da documentación, foi enviada o mércoles ás 2 da tarde, que vostedes sean capaces de enviarnos a documentación que diga cales son as facturas que non se cobraron por este Concello, cales son as taxas, cales son os impostos, cales son as corporacións que non pagaron este Concello, porque iso é fundamental. Eu quero saber se estas multinacionais tamén lle deben o carto ao Concello. Quero saber se empresas constructoras deben cartos a este Concello. Quero saber se as empresas que teñen grande capacidade productiva que non están pagando en Vilarcía pagan. É o que quero saber. E eu quero un plan de cobros que non trate igual á familia, ao desempregado, que a unha empresa que non teña pagado con posibilidades un imposto ou unha taxa municipal. Por tanto, esa é a realidade. E outra realidade é que vostedes falan dun plan de saneamento. Cal é o vosso plan de saneamento? Non facer nada. O vosso plan de saneamento é non facer nada. Por que o que está facendo este goberno local? Subir impostos e taxas e non facer nada. Vostedes suben taxas e impostos para non facer nada. Sí, gastaron en pintura para os pasos de cebra e esas cousas, o agradecemos. Pero a actividade deste goberno é nula. E vostedes costanlle moitos veciños porque lle suben os impostos para non ter unha política real como goberno que diga onde queren chegar e onde queren ir. De incumplimento das súas ofertas electorales. Por tanto, está moi ben que falen vostedes de plan de saneamento, pero que consiste o seu plan de saneamento? Levan meses practicando o plan de saneamento. Cal é o ahorro enerxético deste Concello? Cal é o ahorro telefónico deste Concello? Cal é a política de aforro ou de central de compras de que tanto falaron neste Concello? Donde están esa reducción de recursos? Nos acabamos de recibir, vostedes dicen aquí que gastos voluntarios se van a controlar, de protocolo, di o plan de axustes, pero resulta que tamén acabamos de recibir invitacións a misas patrocinadas polo Concello. Pon aquí, colabora e patrocina o Concello de Vilagarcía. Nos queremos saber onde está a súa actividade, onde está a súa capacidade de aforro de Concello. Nós sabemos cal é, na inacción e na utilización
de ordenanzas que non están previstas para tal, para cobrarlle a algúns sí e a outros non, como está pasando no Auditorio de Vilagarcía, que algún día a Consellería de Cultura terá que explicar en base a que se cobra esa ordenanza que non está pensada para esa actividade, e a quen se lle cobre e a quen non, e por que sí e por que non. Eso deberá explicarse neste Concello. Eu, insisto, e lle pido, por favor, a vida conta que tuveron dificultades, eu as entendo, para entregar a documentación a tempo, e despois explicaremos cal é a nosa visión sobre que se haya feito o pleno hoxe e se haya furtado aos veciños a posibilidade de participar porque é extraordinario e non ordinario. Nos queremos saber a relación de facturas que non están contempladas aquí e queremos saber a relación de xente que non pagou a este Concello. Non por veciños individuais, non temos ningún interese en saber que veciños individuais, pero sí que temos interese en saber se empresas que incluso operan para este Concello están pagando as súas reservas de espacio, se empresas como Mercadona están pagando as súas reservas de espacio para carga e descarga. Esas cousas as queremos saber porque temos dúbidas. Igual que tivemos dúbidas e llas volvemos a insistir en que se esté pagando de forma xusta as tasas ou impostos e vostedes siguen sin convocar esa comisión para falar destas cousas. Por tanto, de verdade que eu lle agradezco as súas intervencións porque recoñece os tres fíos fundamentais das propostas da oposición. Primeiro, é posible que nos cobren máis, pero como mínimo nos van a cobrar isto. Segundo, se vai a pagar as multinacionais igual que os demais. E terceiro, vostedes ten un plan de saneamento que consiste en que non se faga nada desde o goberno local. Moitas gracias. Señora Villaronga. Grazas. Falaba vostede de que este plan de axuste é un plan dinámico, entón, nós o que queríamos saber era que significa que un plan dinámico, que se hai menos ingresos entón van a subir máis os impostos ou que se hai máis ingresos se vai a rebaixar ese 3% ou ese 2% do que se falaba no plan de axuste. E logo, por outra banda, tamén se fala de que queren aforrar en propaganda e publicidade, sen embargo, vense de aprobar nunha xunta de goberno local unha partida de 9.000 euros en concreto para un medio de comunicación. Onde está o aforro en publicidade do que falan, entón, non sei. Bueno, igual tamén se nos entendeu mal na anterior intervención. Nos recalcamos que estamos de acordo con que se pague, pero o problema é que non estamos de acordo coa forma na que o están a facer. Sí que estamos de acordo co pago de facturas, pero entendemos que se debe priorizar, insisto, o pago de facturas a mediana e pequena empresa e a empresa local, mais non deste xeito. Porque deste xeito, sí, pago das facturas, pero que prezo? A cambio de medidas impositivas. E tampouco non debe de ser o plan de axuste cando hai varios concellos ao longo de todo o Estado que non se adheriron a él. Mais nada, moitas grazas. Gracias, señora Villaronga. Señora García Samartín. Pois concretamente, compañeira do Bloque Nacionalista Galego, de 8.700 concellos de toda España, solamente 4.600 adhiren a este decreto. Por algo será. Por algo será. Non digo máis. Sí, claro, claro. Tamén ten obligación Sanxenxo, que con unha población de 17.000 habitantes presenta 6 millóns de euros de débedas sin pagar, gobernada polo Partido Popular. Tamén se presenta plan de axuste Vilanova, que con 10.000 habitantes presenta 3,5 millóns de euros, que vostedes fan como un gran xestor o alcalde de Vilanova, porque aquí vostedes elixen o presidente da Mancomunidade do Salnés, porque é un gran xestor, pero Vilanova, cun concello que ten un presuposto unha 10ª parte do de Vilagarcía, presenta 3,4 millóns de euros en facturas sin pagar. Eso é tamén o exemplo da boa xestión do Partido Popular, porque hai que repartir para todos, porque para todos hai. Entón, nese sentido, insistir, porque sei que me vai facer vostede o seu discurso habitual, que estas facturas son correspondentes, a maior parte delas, á anterior legislatura. Moitas delas, de prestar servicios aos veciños e veciñas de Vilagarcía. Para nada máis, vostede pode estar conforme ou non de que se prestasen determinados servicios, o que non pode decir ou insinuar é que, como di habitualmente, é que é fruto da mala xestión, etcétera, etcétera. Non, é fruto dos servicios que se deron durante moito tempo os veciños e veciñas de Vilagarcía, que vostedes, agora, dende que gobernan, parece que están encargados de cargarse, non? Volvendo un pouco, retomando a intervención do concelleiro delegado de Facenda, que fala dun plan dinámico, pero que é de obrigado cumplimento. Entón, se nos escapa un pouco se é dinámico e de obrigado cumplimento, non temos moi claro todavía, e así plantexamos tamén na Comisión Informativa, se realmente isto vai ser revisable ou nos vai comprometer, como parece ser, aos vilagarciáns
a pagar impostos, insisto, en 10 anos un incremento do 25% dos impostos. Non sabemos a día de hoxe, non o sabemos, porque tampouco, como dixen antes, sabemos o tipo de interés, porque non o sabe nin o goberno, dependendo dos concellos que soliciten, van a dictar un tipo de interés ou outro. A día de hoxe non o sabemos, e todos os cálculos están feitos en base a un 5% de interese. E mañán, probablemente, o Ministerio cambie e chegue, e se non xa veremos, ao 6%. Porque vai subir o tipo de interés ao 6%. E isto foi froito da mala planificación, da precipitación que se tuvo para levar a cabo e aprobar este decreto que a todas luces a quen beneficia é a banca, a que se vai levar ese diferencial entre o 1% do interés que cede o préstamo o diñeiro o Banco Central Europeo e o 5 ou 6% que imos ter que pagar todos os veciños, neste caso de Vilagarcía. Decir, por último, que reducción do gasto telefónico, reducción de horas extras, foi tamén un esforzo que fixo o anterior goberno, que vostedes parece que se esquecen habitualmente de decir, e cando se empezaron a reducir as horas extras, que, por certo, bastantes consecuencias lle trouxo ao noso delegado, ao noso concelleiro delegado de persoal, non quero recordar a pobre travesía que viviu o compañeiro Pepe Membibres, pero foi precisamente por iniciar a reducción de horas extras. En ese sentido, decir que nós compartimos que se recorten gastos en temas innecesarios, como os superfluos, como falamos antes de protocolo, publicidade e demais, que sí que estamos a favor de pagar os proveedores, por moito que vostedes digan, nós non estamos a favor do plan de axuste, sí de pagar os proveedores. E o fin non xustifica os medios. O fin non xustifica os medios. E este decreto e este plan de axuste nos parecen ao Grupo Socialista, dende logo, precipitado, e no que compromete a este Concello de Vilagarcía nos parece excesivo que en 10 anos teñamos que estar supeditados a un incremento impositivo do 25%, e dende logo non compartimos, insisto, ese incremento impositivo aos veciños e veciñas de Vilagarcía. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señora García Samartín. Como finalización de este debate, me gustaría aclarar determinadas cosas. Primero, y sobre todo, lo que sí el Grupo de Gobierno quiere felicitar al Departamento de Intervención, Secretaría y Tesorería y Rentas el inmenso esfuerzo que han hecho para presentar en tiempo y forma este plan de ajuste. No ha sido fácil, lo sabemos. Hemos dado en tiempo real toda la información que nos era transmitida por este departamento a nosotros en el mismo día, y no a la misma hora, pero sí 2 horas después, se lo facilitamos al resto de los grupos de la oposición. A mí me sorprende realmente lo que he escuchado aquí en estos apenas 35 minutos de debate. O sea, que los 3 grupos que realmente han provocado esta situación ahora presuman de que ellos quieren pagar a los proveedores, pero por segunda vez votan en contra de las posibilidades de pagar a los proveedores. Ya ha pasado en el anterior préstamo ICO y vuelve a pasar en esta línea de crédito. Y lo que queríamos aclarar es por qué es necesario este préstamo. ¿Por qué es necesario este préstamo? ¿Por qué es necesario acudir a este plan de ajuste? Sencillamente porque hay deuda. Si no existiese deuda de casi 6 millones de euros, aquí nadie estaría obligado a presentar un plan de ajuste. Y eso no viene derivado de los 8 meses de gestión del Partido Popular. Por supuesto que vamos a insistir otra vez en la herencia y en la hipoteca, ya que decía la señora Villaronga que esto es una hipoteca para el futuro. La hipoteca para el futuro la han dejado su partido, señora Villaronga. Entiendo que por su novedad, y acaba de llegar, pues a lo mejor no está al día de la gestión, por definirla de alguna manera, de su grupo al frente del bipartito. Igual le digo a la señora García Samartín de su breve estancia de tiempo en el gobierno del Partido Socialista. Pero gobernaron 20 años y esa es la herencia realmente, y esa es la hipoteca que dejan a Villagarcía. Esa es la hipoteca que dejan a Villagarcía. Más de 6 millones de euros que si no estuvieran en esas cuentas no estaríamos ahora obligados a pedir este préstamo y a hacer este plan de ajuste. Y luego también por esa gestión, baja capacidad recaudatoria. A mí me sorprende más aún esa, van a permitir coloquialmente, desfachatez de decir que eso es del aparato administrativo. Hombre, vamos a ver. Entonces, ¿para qué nos eligen aquí a gobernar y para qué estamos fiscalizando los 21 concejales? Porque entiendo que si aquí no se hace nada, alguien, si la señora secretaria no hace su trabajo, si la señora interventora, en este caso, porque son mujeres, no hacen su trabajo, si vamos a hablar de departamentos, habrá algún responsable político que algo tenga que decir.
No, aquí es igual, que vamos por vía de apremio, no hay problema, que no lo enviamos, no hay problema, que prescriben, no hay problema, hombre. Que después, total, ¿qué pasa? ¿Por qué vamos a cobrarle a los ciudadanos y vamos a permitirle que unos paguen y otros no paguen y al que no paga precisamente le vamos a bonificar y precisamente le vamos a transigir? ¿Qué más da? Esa precisamente es la herencia de los gobiernos que nos precedieron, ¿no? Y hacia algunas de las intervenciones, decía el señor Fajardo, y también en común los otros portavoces, que es el Gobierno central ahora quien carga contra el ciudadano. No es el Gobierno central quien carga contra el ciudadano, es los gobiernos que han dejado esa deuda en los concellos quien carga contra el ciudadano. Y es precisamente la dejadez y la irresponsabilidad de los gobiernos que han dejado esa deuda quien carga contra el ciudadano. Precisamente por eso. Y decía la señora Villaronga que no es un alivio, que es un crédito y es una hipoteca. Pregúntele usted a los empresarios que van a cobrar dentro de unos meses si es un alivio o no es un alivio. Pregúntele usted, señora Villaronga, a los trabajadores que están en esas empresas si va a ser un alivio que le digan a lo mejor mantenemos los puestos de trabajo. Pregúntele si es un alivio o no. Claro que es un alivio derivado de una decisión valiente de un gobierno que realmente está intentando poner soluciones a los problemas que han generado otros. Y decía usted que se impone la derecha europea, por suerte, que se impone la derecha local, por suerte, que se impone la derecha autonómica y central, por suerte, porque la herencia de la izquierda ha dejado a la Xunta de Galicia en la ruina, ha dejado al Gobierno central en la ruina y ha dejado al Gobierno de Villagarcía en la ruina. Eso es la imposición de la izquierda. Eso es el fruto de la izquierda y eso es el fruto de la herencia de la izquierda. Ese, ni más ni menos. Actualmente, la ruina económica en cada una de esas instituciones. Por suerte llega a la derecha. Por suerte, como usted la denomina, ¿no? Y luego quería decir también que ahora, para acabar ya realmente, es que la culpa de pedir un préstamo, insisto, de 4.600.000 euros, no es del Gobierno que lo pide, en este caso el Gobierno del Partido Popular y Bildu, es del Gobierno que no paga. Ese es de quien es la culpa de pedir el préstamo, no de quien pide la solución, sino de quien genera el problema. El Gobierno del Partido Popular no generó 6 millones de deuda a los proveedores de Villagarcía, no generó esos 6 millones. Y si queremos dar datos en este poco tiempo, la evolución, le voy a dar 2 datos para que realmente seamos más claros. Cuando ustedes cogieron el Gobierno en el 2007 y a partir de ahí fueron apoyados constantemente por la formación de Izquierda Unida cuando eran los presupuestos, constantemente, cogieron un remanente de tesorería positivo, señora Lorenzo, señora Villaronga, para que se entere, para que lo sepa, de 1.556.000 euros en positivo en el 2007. En el 2008 ya estaban ustedes en 566.000 en negativo. O sea, en un año pasaron en negativo 2.123.000 euros. Estamos en el 2008, vamos al 2009 y aumentamos en 612.000 euros. Vamos al 2010, donde ya no había presupuesto, y aumentamos en 2.624.000 euros. Ustedes en 3 años generaron un remanente negativo de 5.600.000 euros. En 3 años. Y nosotros, en poco menos de 6 meses, hemos logrado mantener y reducir ese remanente del año 2011 a ser el más bajo, o el menos amplio, como quieran decirle, de todos estos 4 años. Ya teniendo el 80% del presupuesto ejecutado cuando tomamos posesión. Realmente hay que decir los números para realmente poner las cosas en su sitio. Insisto, aquí estamos pasando de un gobierno que generó problemas a un gobierno que está adoptando soluciones. Y unos gobiernos. Si ustedes no están conformes realmente con esas líneas, están en su libre decisión de votar en contra. Pero nos sorprende, nos decepciona que aquellos 3 partidos que han generado toda esta deuda, y digo 3 partidos, el bipartito más el apoyo constantemente de Izquierda Unida, aquellos partidos que generaron la deuda y el problema, ahora digan en alto que quieren pagar a los proveedores y voten en contra del plan de ajuste. Eso me gustaría que salieran de aquí y se lo explicaran a alguna persona que realmente está esperando por este plan de ajuste y está esperando por este pago. Más nada, muchas gracias y pasamos en este momento entonces a la votación sobre la aprobación, se procede del plan de ajuste municipal con la finalidad de obtener financiamiento para el pago a deudas pendentes. ¿Votos a favor de este plan de ajuste? ¿Votos en contra? Queda aprobado el plan de ajuste por votos del Gobierno local. Pasamos al siguiente punto,
punto número 8, examen das alegaciones presentadas por Vilagarcía e, no seu caso, aprobación definitiva da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre bens inmobles. Señora secretaria. Ditamen emitido pola Comisión Informativa de Economía e Facenda Especial de Contas o día 27 de marzo. Dase conta das alegacións presentadas por don Juan Carlos Maneiro Otero en nome do Foro por Vilagarcía contra o acordo plenario de data 30 de xaneiro de 2012, polo que se aprobou provisionalmente a modificación da ordenanza fiscal número 11, reguladora do imposto sobre bens inmobles. As alegacións consisten no seguinte: punto número 1, deixar paralizada a subida formulada do imposto de bens inmobles e iniciar os mecanismos que facilita a legislación vixente en defensa da autonomía local, pois a noso entender a forma na que se instrumentou este incremento do imposto supón un ataque frontal á autonomía municipal consagrada na nosa Constitución, artigo 140. Segundo a Constitución, artigo 149, o Estado pode establecer principios normativos tendentes a garantir a igualdade de todos os cidadáns no exercicio de dereitos e obrigas. Sen embargo, esta habilitación non debera entenderse como título para extralimitarse en aqueles principios, chegando a establecer subidas concretos nos tipos impositivos de bens inmobles que deban cobrar os concellos. No exercicio da súa autonomía, un concello podía establecer un incremento dos tipos aplicables aos que obriga o Real Decreto Lei 20/2011. Programar este incremento en nome dos concellos é, a noso criterio, unha invasión das súas competencias. O Real Decreto Lei 20/2011 sería máis eficaz se revisase a coherencia entre as competencias reais dos concellos e os recursos de que dispoñan para a súa execución. Segundo, refletir na ordenanza municipal reguladora do imposto de bens inmobles o procedemento para o fraccionamento do pago da cota do imposto, outorgando desta maneira unha maior publicidade ao contemplado na normativa vixente en materia de facenda pública, é dicir, a Lei Xeral Tributaria e o Regulamento Xeral de Recaudación. Os criterios a seguir para acceder ao mesmo dentro do regulado pola normativa deberán facilitar o seu uso convertendo nun instrumento útil, áxil e eficaz. Desta forma, repartindo o pago da cota en varios prazos, con seguridade se conseguirá aliviar, ao menos temporalmente, a carga de moitas familias. Terceiro, establecer de conformidade co disposto na normativa reguladora das facendas locais unha bonificación máxima do 5% da cota a favor dos suxeitos pasivos que domicilien as súas débedas de vencemento periódico nunha entidade financiera, anticipen pagos ou realicen actuacións que impliquen colaboración na recadación de ingresos. Dase conta tamén do informe do xefe da sección de rendas en relación coas alegacións citadas. Non habendo intervención, sométese o asunto a votación co seguinte resultado. Os representantes do Grupo de Goberno, PP e Bibil, informan negativamente. Os representantes dos grupos municipais do PSDG, PSOE, BNG, Esquerda Unida, din que se manifestarán no Pleno e, polo tanto, abstéñense. En consecuencia, por maioría, infórmase desfavorable a aprobación das alegacións presentadas por Foro por Vilagarcía, a ordenanza fiscal reguladora do imposto de bens inmobles e procédese a elevar a definitivo o acordo provisional de aprobación da citada ordenanza. Gracias, señora secretaria. Ten a palabra en nome do Goberno o conselleiro de Facenda, señor Pardal. Gracias. En canto ao primeiro punto das alegacións, na exposición feita no pleno de data 30 de xaneiro de 2012, xa se indicaba que a medida proviña dunha norma de rango legal superior á ordenanza municipal reguladora deste imposto, cuxa aplicación sería de aplicación directa, polo que, aínda que non era imprescindible, se consideraba convinte a da tal ordenanza fiscal reguladora de imposto, xa que de non facelo entenderíase esta derogada por ser contraria a unha norma de rango superior, sendo de aplicación directa ao Real Decreto Lei 20/2011. En canto ao punto segundo, indicar que nas bases de execución do presuposto en vigor, en concreto na súa base de execución número 35, aprazamento e fraccionamento de débedas, se indica todo relativo á concesión de aprazamentos e fraccionamentos de ingresos públicos municipais, incluindo, polo tanto, tamén o relativo a posibles aprazamentos e fraccionamentos de pago deste imposto, informándose desta posibilidade a todos aqueles que se encontran con dificultades para facer efectivo o pago de calquer tipo de ingreso público municipal, sendo unha opción de pago utilizada por algúns veciños deste concello. Polo que respecta ao punto terceiro das alegacións,
indicar que a bonificación de hasta o 5% na cuota a favor dos suxeitos pasivos que domicilen as súas débedas é unha posibilidade que recolle o artigo 9.1 do Real Decreto Lei 2/2004 e que a Ordenanza Fiscal Reguladora do Imposto sobre Bens Inmobles deste Concello non contemplou ata agora e que, dado o motivo da súa aplicación, tampouco contempla este Goberno, pois non sería consecuente coa realidade obxectiva na que se desenrola a cobranza deste imposto. Polo exposto, indicamos que non podemos admitir as alegacións formuladas á aprobación provisional da Ordenanza Fiscal número 11, reguladora do imposto sobre bens inmobles. Moitas gracias. Gracias, señor Pardal. Señor Fajardo, tiene usted la palabra. Bueno, nosotros queremos mostrar o noso apoio ao que se plantea nesta alegación, partindo da base de que, evidentemente, está lonxana da nosa proposta cando se debatiu este tema aquí, non? Pero, se analizamos o que se pide por este colectivo, pois parece xusto entender que se deixe ao Concello a capacidade de decisión sobre subir ou non, porque aquí foi unha decisión do Goberno Central, como xa explicamos no punto anterior, que en realidade quen quere gobernar todos os concellos e quen está en realidade gobernando Vilagarcía, porque, salvo a inacción do goberno local, as únicas cousas que se fan en Vilagarcía son por orden e mandato do goberno central. Se tiramos das actas dos plenos, veremos que, salvo as propostas de oposición e a intervención do goberno central nos concellos, o goberno local non ten actividade. Por tanto, nosotros estamos de acordo en que non se faga ese incremento que se plantexou nese Real Decreto. Nos parece bastante razonable que se introduzca unha, digamos, fórmula para solicitar o fraccionamento do pago na propia redacción da ordenanza e non nos parece que o señor concelleiro responsable do área plantee que, como xa está no documento de execución do orzamento, non faga falta. Eu creo que se iso se introduce na propia ordenanza e se vostedes xa dicen que está contemplado, parece máis fácil e seguramente menos arbitrario que alguén se poida acoller a un fraccionamento do pago do IBI. Por lo tanto, se vostedes están de acordo, non entendo por que non son capaces de trasladalo á propia ordenanza, establecendo un mecanismo claro e nítido e que os veciños non tengan que acudir a un documento que prácticamente descoñecen todos os veciños deste Concello, non? Parece absolutamente razonable que se leve a cabo pois dunha forma máis fácil, máis senxela que introducilo na propia ordenanza. Por tanto, nosotros, planteando que queremos facer unha reestructuración profunda do IBI, bonificando a vivenda de ocupación única, a vivenda habitual dos veciños e sí que cobrando máis as vivendas vacías, a segunda vivenda, a terceira vivenda, a cuarta vivenda, as vivendas con máis de 500 metros cuadrados, as vivendas de grande capacidade económica, pois nós o que queremos é trasladarlle unha vez máis ao goberno local, que se comprometeu xa fai 2 plenos aquí a convocar esa comisión, a que convoque a comisión para falar destas cousas, porque nós creemos que se pudera evitar o plan de axustes anterior mediante unha política fiscal que gravase aqueles que teñen máis capacidade económica. E mire, se estamos no acertado, que quen firma esta petición é unha persona que é militante, polo que eu sepa, da vosa organización. Moitas gracias. Gracias, señor Fajardo. Señor Lorenzo. Grazas, alcalde. Eu, antes de entrar no asunto, como non tive oportunidade, quería facelo agora, de tamén felicitar o equipo de intervención e o equipo de secretaría, porque me imagino que neste momento o persoal técnico debe estar nunha situación de delirium tremens, coa maneira que ten de proceder tanto o goberno central como o propio goberno local. E digo isto non só con respecto ao persoal funcionario deste Concello, sino tamén con respecto ao resto de grupos que constituímos esta corporación, porque, é dicir, vostedes falaban da improvisación do anterior goberno, pero é que este goberno prácticamente manda os documentos en tempo real, é dicir, prácticamente, é dicir, onte ainda nos chegaron documentos para este pleno. Por tanto, é dicir, o que lles pediría é un pouco de rigor e de seriedade a hora de, bueno, convocar os plenos e cumplir, a ver se é verdade, co regulamento que con toda probabilidade se vai a aprobar en este pleno, de ter a exposición dos grupos con antelación suficiente os documentos do pleno e, xa digo, non convocalo e ir mandando a documentación a salto de mata. Bueno, unha vez dito isto,
Entrando xa no asunto que nos ocupa, decir que, efectivamente, o BNG vai apoiar estas alegacións porque coinciden plenamente co manifestado por este grupo municipal na moción que se trouxo a este pleno, ao pleno no mes de xaneiro. Nos, efectivamente, decíamos que en aquel momento que o Real Decreto Lei do 20/2011, que incluía o incremento do IBE, decíamos que supoñía un ataque frontal á autonomía local, por considerar que eran os concellos os que teñen que fixar os tipos impositivos, e se está a producir, por tanto, non solamente con respecto ao tema do IBI, sino con respecto ao tema que se acaba de debatir, que é o tema da financiación para o pago a proveedores e demais, que se está a producir dende o Goberno central. Nos consideramos que existe un desprezo absoluto sobre a competencia municipal, que son os concellos os que teñen a capacidade para determinar se se incrementan ou non os impostos, e que, por tanto, aparte de outras moitas razóns, non estábamos de acordo con ese incremento. Non estábamos de acordo porque considerábamos que tampouco é este o momento, precisamente, para eses incrementos impositivos á economía das familias, para facer que sexan, precisamente, os de sempre os que teñan que pagar o precio desa suposta saída da crise que estamos a vivir en este momento. Entendemos que existen outras medidas, o BNG xa ten exposto a petición do propio Partido Popular cales eran esas medidas. Sin embargo, vemos que é agora o Partido Popular o que está a enseñar e o que está a destapar as medidas que a dereita ten precisamente previsto impoñer para esta saída da crise, como era unha medida que reseñaba anteriormente o compañeiro, unha medida que acaban de anunciar hoxe, como é a amnistía fiscal. Unha amnistía fiscal que xa no seu día, da que falaba no seu día tamén o Partido Socialista, e que o agora presidente do Goberno Central, o señor Mariano Rajoy, decía que estaban totalmente en contra desa amnistía fiscal, porque decía que isto significaba que os que pagan teñan que seguir pagando e os que non pagaron non teñan que pagar. Por tanto, agora vemos que eso, esa era nada máis que unha simple demagoxia por parte do Partido Popular, e que evidentemente para eles é unha medida, para vostedes é unha medida que tamén é perfectamente válida. Pero non só esta, sino tamén a medida que acaban tamén de anunciar de retirada do imposto sobre o patrimonio, e nada se di sobre a posibilidade dun novo gravamen tributario sobre as grandes fortunas. Estas son medidas que realmente sí que nos axudarían a sair desta tremenda crise na que estamos inmersos, e non, sin embargo, facéndolle ás familias e ás economías máis modestas ter que sufrir estes incrementos impositivos que nos dudamos moito de que sirvan precisamente para sair da crise. Respecto ao fraccionamento de pago deste imposto, así como de calquera outra débeda tributaria, é certo que ven recollido na Lei Xeral Tributaria, pero é certo que os cidadáns non teñen por que coñecer todas as leis e menos o seu contido. Por tanto, nese sentido, o Goberno local, como a administración máis próxima aos cidadáns, debería, por tanto, facer esa labor de divulgación, esa labor de información acerca da posibilidade que teñen as familias, sobre todo neste momento onde é máis difícil facer fronte a estas débedas de tipo impositivo. E logo, sobre o tema da posibilidade de que aquelas familias que teñan domiciliados os seus recibos teñan unha reducción do 5% da cuantía final a pagar, pois evidentemente nos o consideramos como unha medida moi positiva, posto que é unha maneira de premiar aquelas persoas que teñen precisamente domiciliado eses recibos e que van a permitir á administración local recaudar con moita maior prontitude eses impostos, esas cantidades. Por tanto, nos vamos a apoiar estas alegacións e nada máis. Moitas grazas. Gracias, señor Lorenzo. Señora García Samartín. Gracias, alcalde. Pois o Grupo Socialista tamén vai apoiar estas alegacións presentadas por este foro.
Xa no seu día, no que se aprobou inicialmente esta subida imposta polo Goberno Central do imposto da contribución, votamos en contra neste pleno porque consideramos unha vez máis unha inxerencia do Goberno do Estado e porque unha vez máis entendemos que están a pagar máis os que menos teñen, lonxe de facer unha política máis redistributiva e que sexa máis xusta e que os que máis teñan máis paguen, que é o que lle estamos plantexando. Por iso insisto unha vez máis que estamos dispostos a negociar con vostedes, sentarnos e ver como se pode mellorar as ordenanzas para nestes momentos, porque estamos falando dun momento excepcional na economía das familias e das administracións, buscar fórmulas para que a xente que ten máis dificultades a hora de afrontar os seus pagos, neste caso as súas obrigas co Concello, pois teña maior facilidade para facelo. Decirlle tamén ao señor alcalde, en resposta tamén polo que dixo na súa anterior intervención, que creo que a anterior legislatura, a anterior goberno, xa lle pasou bastante factura política as urnas no seu día e as cousas que se fixeron mal, que as hai, como probablemente cando vostede remate e faga balance da súa legislatura, tamén probablemente terán feito bastantes cousas mal, porque é de humáns errar e todo o mundo se equivoca. En ese sentido, decir que nós esa factura política xa a sufrimos. Agora ben, o Grupo Socialista, os que estamos aquí sentados nesta mesa, podemos defender, decir coa boca ben alta e sin ningún tipo de problema, que nós, desde logo, ningún dos daqui presente e fixemos en ningún momento un uso irregular ou exagerado ou impropio dos fondos públicos, ningún dos que estamos aquí presentes. E creo que podo falar polas miñas compañeiras do BNG que foron goberno na anterior legislatura tamén. Xa chegou de escoitar que vostedes fixeron e que vostedes se remontan tamén ata 2009 o que fixo o anterior goberno da Xunta de Galicia cando gobernaba o bipartito. Probablemente o maior incremento en servicios e dereitos en toda a historia da democracia e do Estatuto de Autonomía. Entón, decirlle que goberne vostede, que se deixe xa de vivir co mesmo discurso habitual, porque vostede é goberno e non somos oposición. Evidentemente, se algo fixemos mal, o electorado xa non lo fixo pagar. E nós estamos aquí para fiscalizar o seu traballo e o papel que temos. E vostede de gobernar. O que non pode é, mes tras mes, leva vostede desde xullo, todo día dicindo que se as cousas non van ben foron por culpa do anterior goberno. E dicirlle que menos mal que goberna a esquerda nas comunidades autónomas que máis débeda teñen, como Murcia, como a Comunidade Autónoma de Madrid e como a Comunidade Valenciana. Xa lle dixen, creo que non debe ser a quinta vez que yo repito neste pleno, que aquí hai bons xestores e malos xestores de todas as cores políticas, de todas. Entón, xa lle puxen exemplos de aquí ao lado, o seu compañeiro, alcalde de Vilanova, que vostedes, o Partido Popular, fixo presidente da Mancomunidade do Salnés precisamente pola súa boa xestión. Bueno, pois, insisto, estamos aquí para ofrecernos, plantexarlle propostas e traballar en beneficio aos veciños e veciñas de Vilagarcía. Nada máis, e no seu papel como oposición. E máis nada, moitas gracias. Ben, penso que están suficientemente debatido o punto. Só aclarar que é unha pena que esta proposta no tempo de goberno anterior non fose aplicada por os propios partidos que agora apoñen en marcha, non? Realmente, pois, pudo verse tanto vostede, sí, que en esos diferentes apoios nos orzamentos, houvese obrigado a poñer a fazer. Bueno, entón, se a poñen agora é porque non está aplicada. Moi ben, señor Fajardo. Está claro que realmente cando se vai a intentar criticar a outros concellos é que non hai moito que dicir do propio, non? Eso queda claro. Pasamos entón a votación. Aprobación, vamos a ver, examen das alegacións presentadas polo Foro Villagarcía, no seu caso, aprobación definitiva da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre bens inmóveis. Entón, votos a favor da ordenanza fiscal tal cual está, ou desestimación, votos a favor de desestimar as alegacións. Votos a favor, votos en contra. Abstencións. Pois queda aprobada definitivamente a ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre ben inmobles. Pasamos ao punto 9, aprobación inicial. Se procede do regulamento orgánico do Pleno do Concello de Vilagarcía de Arousa. Señora secretaria. Ditamen emitido pola Comisión Informativa de Economía, Facenda e Especial de Contas en sesión celebrada o día 27 de marzo.
Dase conta da proposta da alcaldía seguinte: aprobar inicialmente o regulamento orgánico do Pleno da Corporación Municipal de Vilagarcía de Arousa, expoñer ao público o texto aprobado inicialmente, o obxecto da proposta no tabuleiro de editos do Concello durante o prazo de 30 días hábiles, así como publicar o anuncio de exposición ao público durante dito prazo no boletín da provincia en un dos diarios de maior difusión, co fin de que por todos os interesados se presenten as alegacións e as reclamacións que teñan por conveniente. Asemade, faise constar expresamente que se durante o prazo de exposición ao público non se presentasen reclamacións contra a aprobación inicial deste regulamento orgánico do Pleno, o obxecto da proposta, elevarase a definitivo o acordo provisional sen necesidade da adopción dun novo acordo polo Pleno Municipal que así o declare. Terceiro, os acordos de aprobación definitiva, incluídos os provisionais, elevados automáticamente a tal categoría, e o texto íntegro do regulamento haberán de ser publicados no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra e entrarán en vigor unha vez publicado e transcurrido o prazo previsto no artigo 65.2 da Lei 785 de 2 de abril, continuando a súa vixencia ata que se acorde a súa modificación expresa. Intervén a señora García San Martín dicindo que a duración da primeira rolda de intervencións é escasa e o Grupo Municipal do PSDG-PSOE propón como máximo 10 minutos. Non habendo máis intervencións, sométese o asunto a votación co seguinte resultado. Os representantes do Grupo de Goberno, PP e BIL, informan favorable. Os representantes dos grupos municipais do PSDG-PSOE, BNG, Esquerda Unida, din que se manifestarán no Pleno e, polo tanto, abstéñense. En consecuencia e por maioría, infórmase favorable a aprobación inicial do regulamento orgánico do Pleno do Concello de Vilagarcía de Arousa. Asemade, enviouse aos concellais, aos portavoces dos distintos grupos, unha nova redacción dos artigos 6 e 19. No artigo 6.3 suprímese unha frase que é nin utilizar obxectos que polo seu contido resulten ofensivos, distraian a atención de quen participa na sesión ou perturben o seu normal funcionamento. Esa é a frase que se suprime do artigo 6.3. E no artigo 19, apartado 2, a redacción definitiva sería a seguinte: acordada polo Pleno a comparecencia mencionada no apartado anterior, o alcalde incluirá o asunto na orde do día da próxima sesión plenaria. Tamén enviouse o mércores, despois da comisión, o texto íntegro do regulamento orgánico, tal como quedaba, un informe de secretaría dicindo que o reglamento adaptase á legislación estatal e autonómica en materia de organización, funcionamento e réxime xurídico, e simplemente un pequeno inciso con respecto ao apartado 3 do artigo 11, que se sinalaba que o artigo 94e do ROF, o réxime xurídico das entidades locais, establece que se o solicitase algún grupo procederase a un segundo turno. E no borrador de regulamento orgánico municipal figura como potestativa a concesión dunha segunda rolda. Isto sería o que había con posterioridade á comisión informativa de outro día 27 de marzo. Gracias, secretaria. Ten a palabra, en nome do Goberno, a señora portavoz, señora Rodríguez Arias. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos. Empezar dicindo que este documento que hoxe nos esperamos que se aprobe por maioría desta corporación é un documento cuxa base foi presentado aos grupos da oposición o pasado mes de decembro de 2011. Polo tanto, non é unha cuestión que teñamos necesidade neste momento, senón que dende hai moito tempo se reclama un reglamento destas características nesta corporación. E o obxectivo fundamental deste reglamento, o fundamental é regular os tempos no debate nestes plenos municipais. Todos sabemos que hai unha necesidade imperiosa de limitar os tempos de intervención de cada un dos grupos municipais, tamén os tempos de intervención daquel grupo que presenta unha iniciativa, unha proposta, sexa o grupo do Goberno, sexa un grupo da oposición. Polo tanto, hoxe estamos aquí neste pleno, temos o ROF en riba da mesa. Unha vez que o grupo de Goberno transmite aos grupos da oposición ese primeiro borrador,
recibimos unha proposta cunha proposta de 22 modificacións en relación ao documento que presentou o Grupo de Goberno. A min gustaríame destacar o espírito de acordo ao que queremos chegar en relación a este documento, porque desas 22 propostas de rectificación, de modificación, o Grupo do Goberno acepta o 68% desas propostas presentadas polos grupos da oposición. Concretamente, 15 foron aceptadas, 15 propostas de modificación, e as 7 que foron rexeitadas non foron rexeitadas porque a este Goberno municipal non lle gustara, senón que foron rexeitadas porque hai un regulamento a nivel estatal, o Regulamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico das Entidades Locais, que teña artigos que, dende logo, esas propostas que presentan os grupos nas súas modificacións se entrarían en contradicción con esta norma que é de rango superior. Por outro lado, nos gustaría tamén destacar que, ademais de aceptar prácticamente a totalidade das súas propostas, na propia reunión da Xunta de Portavoces foron incluídas a maiores outras pequenas modificacións que se expuxeron ali nesa reunión. Polo tanto, nós consideramos que neste mandato debería de empezar xa a funcionar, entrar en vigor este regulamento. Consideramos que é unha necesidade imperiosa e o vamos comprobando día a día, mes a mes, en cada un dos plenos a que nos temos que enfrontar cada un de nós. Polo tanto, consideramos que a proposta está clara, a proposta da regulación dos debates está clara, unha primeira quenda para o grupo que presente a proposta, sexa o grupo de goberno, sexa un grupo da oposición, de 5 minutos para expor esa proposta, unha primeira quenda para o resto dos grupos, que sería de 5 minutos, igual a quenda do grupo que presenta a proposta, e, dende logo, se o solicitase algún grupo da oposición, habería unha segunda quenda, que nun principio, no primeiro borrador, non estaba contemplada, pero agora sí que se contempla, unha segunda quenda de 3 minutos para todos os grupos, para cada un dos grupos, e logo, por suposto, por alusións, concederíanse un turno de 2 minutos para aclaracións. Penso que non hai moito máis que explicar deste documento. Todas as cuestións que poderían ser aceptadas por este grupo de goberno foron aceptadas, todas, absolutamente todas, salvo 7 que non se poderían aceptar porque entrarían en contradición con normas de rango superior. Polo tanto, é o momento de tomarse en serio isto. Nos consideramos que era o momento de presentar un borrador para aprobar un regulamento orgánico para o pleno do Concello de Vilagarcía. Nos estábamos abertos a todas as modificacións que os grupos quixeran presentar, así o demostramos, a maioría foron aceptadas, o 68%. Polo tanto, esperamos que con ese espírito de chegar a un acordo en relación a este regulamento, que é o que nos vai a regular durante todo o mandato, esperemos que durante moitos anos, esperamos ter o apoio dos grupos da oposición. Máis nada, moitas gracias. Moitas gracias, señora Rodríguez Arias. Señor Fajardo. Bueno, o noso grupo vai a plantear varias cuestións que creemos que todavía deben de ser estudiadas polo Pleno para que este regulamento conte co apoio favorable da nosa organización. É verdade que a primeira proposta do Goberno tiña cuestións que eran absolutamente inaceptables e que é lógico que se retirasen, porque a primeira proposta do Goberno limitaba o número de mocións que podían presentar os grupos en cada pleno, limitaba o número de preguntas que pode presentar cada organización en cada pleno, o número de interpelacións, e, por lo tanto, era unha proposta que limitaba a capacidade de control que a oposición ten que exercer sobre o Goberno. Fíxense vostedes que sin ese límite, xa vostedes limitan a capacidade de control da oposición cambiando ou eliminando plenos ordinarios sin ningunha xustificación, polo tanto, nosotros, ante unha actitude como esta, vemos que existe peligro de coartar a actividade da oposición. E, por tanto, vostedes non tiñan outro remedio que eliminar eso que deixaba ben claro cal era o seu objetivo inicial. Por tanto, nese sentido, queda claro que non é unha cuestión que fose unha concesión, é que é algo de sentido común. A segunda cuestión é que vostedes recoñecen que se plantea ese regulamento para
controlar os tempos e a excesiva duración dos plenos da corporación. Sinceramente, a este grupo non lle molesta que as sesións plenarias duren o que teñan que durar. E o debate ten que ser o que ten que ser. Pero que, ademais, os feitos demostran que non somos os grupos de oposición que nes alongan o debate. Hoxe mesmo, a única persoa que se excedeu dos 10 minutos foi o concelleiro Pardal, que tardou 10 minutos e 45 segundos en explicar unha das propostas do goberno. Ningún dos demais pasou dos 5 minutos e eu anotei o momento de inicio e final de cada exposición dos portavoces. Por lo tanto, os que vades a ter problemas para explicar a vosa cosa sodes vos, non a oposición que se sole axustar aos tempos. Outra cousa é que a nosa organización entende que o debate é necesario e que se hai que falar, hai que falar. E que, por certo, creo que o que se paga por asistencia ao pleno é excesivo. E como é excesivo, pois habrá que sudalo, polo menos. E se hai que estar aquí un día, hasta 3 da mañá se está, e se non se pode estar, pois non se está. Pero eu creo que non ese é o problema. O problema é o contido dos plenos, o debate e os acordos aos que se chegue. Por tanto, nos creemos que non era necesaria a regulación dos tempos. Pero de ser necesaria, sí que non compartimos a proposta por dúas cuestións. Primeiro, creemos que a primeira ronda de 5 minutos pode ser escasa e que hai determinadas cuestións que van a necesitar máis de 5 minutos. Eu me vexo incapaz de plantexar unha proposta sobre a posición dun orzamento municipal en 5 minutos. E creo que eso se entende. Pero que, ademais, como ben dio o informe da secretaria, o punto 3 do artigo 11 que fala do regulamento dice que é de concederse un segundo turno e que non pode ser potestativo do presidente a concesión de segundo turno. Se hai solicitude, ten que darse. Aquí dice de concederse. Por lo tanto, se abre a porta que non se conceda, co cual se estaría incumplindo unha norma de ámbito superior. Nós, en ese sentido, non poderíamos estar de acordo con ese punto e tampouco co punto anterior que limita a 5 minutos a primeira intervención de cada portavoz. Pero, ademais, hai algunhas outras propostas que se fixeron antes e que o noso grupo fixo que tampouco podemos compartir que non se modifique. E unha delas é o artigo 8.6 que dice: a presidencia poderá non incluir na orde do día do pleno aquelas propostas en cuxa redacción se conteñan expresións que sexan insultantes para as persoas ou institucións contrarias, tal. Quen determina que unha cousa é insultante ou non? O presidente. Ten capacidade para decidir se algo é insultante ou non? Para min insultante é, por exemplo, que vostede sea un mentiroso e que diga que no goberno anterior había un tripartito porque é mentira. É mentira. E vostede o repite cada sesión. Por tanto, vostede é un mentiroso. Entonces, se vostede introducise esa palabra en alguna proposta do goberno, habría que eliminala, porque para min é un insulto, é unha mentira. Entonces, deixar na capacidade de unha sola persoa que determine se unha cousa é insultante ou non me parece xusto, porque nin os xuíces son capaces de facer eso para que o faga vostede. Entonces, nós creemos que ese punto sería necesario eliminalo. E tamén, na nova redacción do artículo 6, hai unha proposta, despois da última modificación, que di: tampouco se permitirá que os membros de corporación se dirixan ao mesmo, salvo a presidencia para chamar o perdido orden. É dicir, o que se está dicindo aquí que non se permitirá a ningún grupo a ningún dos membros aquí dirixirse ao presidente en ninguna cuestión, salvo que este no primeiro turno, non me parece xusto. Non me parece xusto. Non entendo que sexa o público. Aquí dá a ningún membro da corporación, dice, non ao público. Entonces, me parece que, eu a interpretación que fago é esa, se é a outra, que quede claro. Non xa leí 20 veces. Entonces, a vostedes unha interpretación, para min é outra. Por eso lle digo, se temos diferencia de interpretación, imagínense cando estemos falando de se é insultante ou non é insultante unha cuestión. Entón, nesse sentido, eu creo que tamén debería de modificarse. Nese sentido, nosotros planteamos, sobre todo, o tema dos tempos e tamén que se elimine ese artículo onde parece ser que quen vai dicir se unha cousa é presentable ou non é por parte da única persoa, neste caso, que é o presidente, e nós creemos que iso non é de recibo. Señora Villaronga. Moitas grazas, alcalde. Dende o BNG agradecemos que se recollera para este regulamento esas 22 propostas, xa que, de non ser así, o BNG non tería máis remedio que votar en contra do regulamento, porque non poderíamos aceptar, por exemplo, cuestións como a limitación do número de mocións ou, por exemplo, tamén o número de rogos e preguntas, cando vostedes noutro tempo facían intervencións de ata 100 e pico preguntas. Aínda así, para
Para voto favorável do BNG, consideramos que se deberían de perfilar certas cuestións, como en concreto no artigo 11, o punto 2, no apartado que indica naqueles temas que pola súa importancia e complexidade así o requiran, o alcalde, aquí nos entendemos que debería engadírselle previo acordo adoptado na Xunta de Voceiros, notificaralle ao pleno a duración das intervencións antes de comezar en estas. Xa que nos, entre outras cousas, pensamos que o máis acaído sería que se fixera, por exemplo, como se fan en concellos como o de Pontevedra, que se regulase previo acordo a cada pleno na Xunta de Voceiros a duración de cada tema a tratar, de cada punto da orde do día a tratar. Mais nada, grazas. Gracias, señora Villaronga. Señora García Samartín. Bueno, primeiro, un pouco na liña dos que me antecederon, decir que é lóxico que se atendesen as propostas da oposición, esas 22 propostas, porque o documento inicial que se nos presentou aos grupos da oposición, dende logo era un documento que furtaba o debate plenario e que lle quitaba a oposición a responsabilidade de control que ten que facer sobre a labor do goberno, limitando mocións, limitando preguntas, limitando rogos, etc. Nos compartimos a necesidade de facer un regulamento, de ordenar o debate plenario, non, en eso voulle contestar ao señor Fajardo, non porque estemos aquí ou esteamos aquí, creo que a labor dun pleno vai moito máis alá, polo menos supoño que para vostede tamén, moito máis alá que estar aquí 5 ou 6 horas sentada nesta mesa, non? Un pleno require moito tempo, moito esforzo e moito máis que estar aquí sentada, insisto, non? Entón, nós nese sentido tamén creemos que hai que hacer algunha modificación agora un pouco a raíz da proposta da secretaria no que se refire á segunda quenda de intervencións, que creemos que ten que quedar redactado tal e como propón a secretaria. Entón, nós, en principio, o Grupo Socialista vai aprobar o documento. Mais nada e moitas gracias. Gracias, señora García Samartín. ¿Alguna aclaración? Señora Rodríguez Arias. Sí, a mí gustaría... Sí, señor alcalde, aceptamos a proposta que acaba de presentar o Bloque Nacionalista Galego, pero deixar claro que xa no artigo 11.2 fala de que non en todos os debates hai unha primeira quenda de 5 e unha segunda quenda de 3 minutos, senón que naqueles temas que pola súa importancia ou complexidade así o requiran, o alcalde notificará ao pleno a duración das intervencións antes de comenzar en estas. Parécenos unha boa proposta que, en vez de ser o alcalde antes de que se inicie a sesión plenaria, que se a xunta de portavoces, na xunta de portavoces, na que se decida o tempo. Pero que este é un tema que se deixou claro dende o principio. O que se pretende establecer un tempo para regular os debates ordinarios, pero que o Grupo de Goberno deixou claro dende o primeiro día que para aqueles debates de especial trascendencia e importancia, na xunta de portavoces pois se falaría de cal sería o tempo para intervir cada un dos grupos. E logo hai algo no que Esquerda Unida, sobre todo o señor Fajardo, está completamente errado, porque este Grupo de Goberno, para elaborar este reglamento orgánico, revisou moitos reglamentos orgánicos de plenos de moitos concellos de Galicia e de moitos concellos a nivel nacional. E vostede está equivocado cando di que este grupo non tiña outro remedio que aceptar as modificacións presentadas, neste caso por vostedes, porque, claro, non se pode pretender limitar mocións, non se pode pretender limitar preguntas, non se pode pretender limitar absolutamente ningunha acción dos grupos da oposición. Pois mire vostede, está vostede equivocado. E hai regulamentos de organización e se quere, cando quere, quedamos e miramos cales están aprobados por Esquerda Unida. Non se preocupe que tampouco, se non ten vostede interese en miralo, non vou a ser eu a que insista en quedar con vostede para miralo. Mire, pero si é certo que hai regulamentos aprobados en moitos concellos de Galicia e en moitos concellos do resto do territorio nacional, en Galicia aprobados polo Bloque Nacionalista Galego, señora Villaronga. Repáseo, porque hai concellos preto de Vilagarcía que acaban de aprobar un regulamento dos tempos do pleno que foi aprobado por todos os grupos da corporación, incluídos o Bloque Nacionalista Galego. E se quere tamén na próxima xunta de portavoces doulle unha copia dese regulamento que vostedes aprobaron por maioría, que, por certo, limitaba mocións, limitaba preguntas, limitaba interpelacións e limitaba tempos.
Polo tanto, o que non entendemos é se están vostedes de acordo nunha cuestión, pois, por poñer un exemplo no Concello de Ribeira, que veñan aquí e resulta que en Vilagarcía non queren que se limiten as mocións nin as propostas que presenta a oposición. Polo tanto, non se equivoque, señor Fajardo, sí que tiñamos outra alternativa. O que pasa que vostede quere quitar importancia a que este grupo de goberno quera chegar a acordos con vostedes. E miren, a oposición non é a que se pasa no tempo. E o di o señor Fajardo, que a oposición non é a que se pasa no tempo. Vostede cronometra o tempo que fala os concelleiros do grupo de goberno, as concelleiras, pero cronometre vostede algunha vez, como fai esta concelleira, o tempo que vostede fala durante todos os plenos. Polo tanto, non é un problema do que fala máis e do que fala menos. É un problema de que hai que regular os debates. En eso penso que deberíamos de estar de acordo. E se vostede ten que justificar o que recibe por asistencia a este pleno en relación ao tempo que vostede pasa no pleno, non creo que eso sexa a mellor maneira de justificar o tempo de traballo dun concelleiro. E mire, xa explicamos, hai excepcións. Se marca 5 e 3 minutos como norma xeral, pero por suposto vai haber excepcións. Nun debate tan importante como o de hoxe, do plan de axuste, non sería normal que o concelleiro de Facenda utilizase 5 minutos para explicalo e que os concelleiros da oposición utilizasen 5 minutos para explicalo. Por suposto, entra dentro da razón. E dentro desa razón e dentro da Xunta de Portavoces, pois, lóxicamente, ampliarás os tempos cando o debate así o exixa. E, dende logo, señor Fajardo, ten que repasalo, repase ben o artigo 6.3, porque fala dos grupos. En relación ao artigo 11.2, pois, decir outra vez que aceptamos a proposta do Bloque Nacionalista Galego. Penso que non hai máis cuestión para a discusión, señor alcalde, se vostede o estima oportuno. Unha pregunta, que quedamos tamén de acordo en que a proposta que fai a secretaria tamén se recolle, non? Perfecto. Entón, bueno, eu penso que realmente de veces que se debatiu isto, pois, se se aceptan as suxerencias e as propostas que se fixeron xa nas xuntanzas anteriores e as que se plantexan agora in voce neste pleno, pois penso que xa damos por bastante abondado o debate, pasamos xa aceptando esas propostas e recolléndase no texto final deste regulamento a votación final, de acordo? Entón, aprobación inicial, non a final, a aprobación inicial se procede do regulamento orgánico do Pleno do Concello de Vilagarcía de Arousa. Votos a favor da aprobación inicial. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado inicialmente o regulamento. Moitísimas gracias a todos os grupos por as súas aportacións e por os seus argumentos. Pasamos entón a punto número 10, aprobación. Se procede da ordenanza reguladora do exercicio de actividades mediante comunicación previa e declaración responsable. Señora secretaria. Ditamen emitido pola Comisión Informativa de Economía e Facenda Especial de Contas o día 27 de marzo. Dase conta da proposta da alcaldía seguinte. A Lei 17/2009 de 23 de novembro sobre o libre acceso ás actividades de servizos e o seu exercicio ven referida ás actividades de servizos por conta propia que se realizan a cambio dunha contraprestación económica, establecendo a citada lei as disposicións xerais necesarias para facilitar a liberdade de establecemento dos prestadores e a libre prestación dos servicios, simplificando os procedementos administrativos. A Lei 25/2009, de 22 de decembro, de modificación de diversas leis para a súa adaptación á Lei sobre o libre acceso ás actividades de servizos e o seu exercicio, adapta diversa normativa estatal de rango legal ao disposto na Lei 17/2009. Entre outras, engade un novo apartado 4 o artigo 70 bis da Lei de Bases de Réxime Local e modifica o artigo 84 da Lei de Bases de Réxime Local para establecer que as entidades locais poderán intervir a actividade dos cidadáns a través, entre outros, do sometemento á comunicación previa ou á declaración responsable. Finalmente, a Lei 2/2011 de 4 de marzo de Economía Sostible engada a Lei de Bases de Réxime Local os novos artigos 84 bis e 84 ter para dispoñer que con carácter xeral o exercicio de actividades non se someterá á obtención de licencia ou outro medio de control preventivo. E ao mesmo tempo sinala que cando o exercicio de actividades non precisa autorización habilitante previa,
as entidades locais deberán establecer e planificar os procedementos de comunicación necesarios, así como os de verificación posterior do cumprimento dos requisitos precisos para o exercicio da mesma polos interesados e previstos na legislación sectorial. En cumprimento dese mandato legal, esta alcaldía ven en propoñer ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a Ordenanza Municipal reguladora do exercicio de actividades mediante comunicación previa e declaración responsable. En segundo lugar, expoñer ao público o texto aprobado inicialmente o xeto da proposta no tabuleiro de ditos do Concello durante o prazo de 30 días hábiles, así como publicar o anuncio de exposición durante dito prazo no BOP. Terceiro, os acordos de aprobación definitiva, incluídos os provisionais, elevados automáticamente a tal categoría, e o texto íntegro habrán de ser publicados no Boletín Oficial da provincia de Pontevedra. Dase conta así mesmo na Comisión Informativa das matizacións introducidas nos artigos 4 e 5 da devandita ordenanza, que foron remitidos aos voceiros con posterioridade á Comisión. Non habendo intervención, sometes este asunto a votación co seguinte resultado. Os representantes do Grupo de Goberno, PP e BIL, informan favorable. Os representantes dos grupos municipais do PSDG, PSOE, BNG, Esquerda Unida, din que se manifestarán no Pleno e, polo tanto, abstéñense. En consecuencia, por maioría, infórmase favorable a aprobación inicial da ordenanza reguladora do exercicio de actividades mediante comunicación previa e declaración responsable. Gracias, secretaria. Bien, esta ordenanza reguladora de procedimento de exercicio de actividades mediante comunicación previa e declaración responsable non máis que a transposición ou incorporación ao ordenamento xurídico según pon a propia exposición de motivos da propia ordenanza de directivas europeas e de leis estatais para adaptarlas ao ámbito da administración local. En este ámbito, a transposición da directiva europea require un estudio dos procedementos administrativos que regulan o outorgamento de autorizacións e licencias coa finalidade de simplificar e axilizar, que é o fin principal, simplificar e axilizar os trámites administrativos e, así mesmo, unha modificación das ordenanzas que regulan ditas autorizacións. Constitúe, polo tanto, a finalidade desta ordenanza a eliminación de obstáculos técnicos xurídicos non obrigatorios que dificulten a posta en funcionamento de actividades económicas e, ademais, intentar a simplificación administrativa mediante a eliminación de procedementos que non sexan necesarios ou a sustitución por alternativas que resulten menos gravosas para os prestadores, partindo da presunción de veracidade da documentación aportada por parte dos cidadáns. O sea, esta é unha ordenanza para intentar axilizar os trámites sempre tendo en conta que é unha comunicación previa, sempre tendo en conta, como día a propia exposición de motivos, de partir da veracidade e confianza nos datos que aporta o solicitante, de modo que a regla xeral é que o prestador do servizo pode operar dende o mesmo intre en que notifica o cumprimento dos requisitos necesarios para levar a cabo esa actividade, sen necesidade de esperar a finalización do control e inspección por parte dos servicios municipais da norma reguladora, o cal se mantén aínda que se articule a posteriori. É dicir, hai unha comunicación e iso non quere dicir que non se vayan a exixir e se vayan a inspeccionar os requisitos indispensables e necesarios para poder exercer esa actividade. Deste modo, queda claro que a presentación da comunicación previa e a declaración responsable non suporá autorización administrativa expresa, senón que é un medio que a Administración conoza a existencia de unha actividade e activar así os mecanismos de control pertinentes. Ou seja, comunicación non é o mesmo que autorización de actividade, comunicación é igual a coñecemento desa actividade. Queda claro, pois, o que é o espírito desta ordenanza, a axilización de trámites, intentar favorecer a actividade económica, a actividade empresarial, a actividade comercial. O resto da ordenanza, o que cumpre, o que contén, son o obxecto regular o procedimento de autorización de funcionamento para determinadas actividades, o ámbito de aplicación, actividades comerciais, industriais, de servicios, etc., e recalca e define o que é a comunicación previa, o que é a declaración responsable, a licencia de apertura, esas definicións e os documentos que teñen que aportar en cada unha destes procedimentos, a comunicación previa, declaración responsable e actividade. Posteriormente,
se poñen en marcha os mecanismos inspectores, os mecanismos sancionadores, no tempo que deixa claro que se o solicitante non cumpre os requisitos, de seguido se lle pechará a actividade, entón, probablemente, pois deixará de exercer a mesma. O sea que isto non é unha carta aberta, é unha carta libre para todo o mundo, sino intentar axilizar o inicio das actividades que creo que nestes momentos pois, é bastante doado. Eso é o espírito da ordenanza que traemos a aprobación. Espero que o espírito da mesma, o contido da mesma, satisfaga ao resto dos grupos e, se posible, podese ser apoiada por maioría. Moitas gracias, máis nada. E, señor, se algún grupo quere facer turno de intervención, se non queda claro, pois pasamos. Señor Fajardo. Sí, a nosa organización vai a apoiar a proposta, pero habida conta de que temos hoxe no pleno un exemplo de como o control para este concello vai ser difícil, incluso nos cobros, e temos 5 millóns de euros de incobrados, planteamos que debe de articularse algún mecanismo que permita que isto non sea, digamos, que un sitio por onde se nos colen actividades que non sea realmente esa, non? Habida conta tamén de que temos que tomar algunha decisión porque aquí se demoran anos as concesións de licencias definitivas. Entón, nese sentido, asumindo que é algo necesario, creo que isto debe conlevar un proceso de estructurar algún mecanismo que permita que non sea, digamos, a porta pola que nos entre en cuestións que non se axusten ao que di as declaracións dos interesados. Nese sentido, asumindo que a xente non quere facelo habitualmente esas cuestións, sí que creo que temos que ter cuidado con esas cousas. Nese sentido, o digo porque, ademais, habitualmente neste concello recibimos reclamacións de interesados por proximidade, actividades e demais que non se axustan ao que en realidade ten despois. Entón, nese sentido, eu pido que se articule algún mecanismo que permita controlar ese tipo de cuestións. Salvo a esa puntualización, o noso grupo vai apoiar a proposta. Moitas gracias, señor Fajardo. Bueno, xa contempla o propio, non é un mecanismo, digamos, propiamente dito, pero sí o tempo que xa pon que nos 3 meses seguintes a comunicación de actividade, nese tempo, ten obrigatoriamente os servicios de inspección do Concello que pasar a inspección ese control, co cal, bueno, intentaremos que dende o servicio de inspección da Xerencia de Urbanismo pois se cumpran estes prazos e se poda facer ese control. Señora Villaronga. Grazas, alcalde. Pois nada, en principio, eso, topámonos aquí con ordenanza que provoca que desapareza, como explicaban vostedes, a autorización administrativa para iniciar determinadas actividades económicas, sustituindo esa autorización por unha comunicación previa, unha declaración responsable. Sí que é certo que, por unha banda, axiliza a apertura de establecementos, de novos negocios, mas pola outra non garante o cumprimento exactamente ao 100% das legislacións por parte de ditas actividades, porque tamén é certo que dita ordenanza obriga a administración municipal, a administración local, a levar a cabo as correspondentes tarefas de control e de inspección, mas ao mesmo tempo a fórmula a través da comunicación previa ou da declaración de responsabilidade do prestador abre a porta a que se poidan abrir ditos establecementos sen as condicións técnicas e legais exixidas. Ante esta situación, o Bloque Nacionalista Galego vai votar a favor da ordenanza, pois pensamos que, lóxicamente, é bo que se axilice o trámite de apertura de novos establecementos, favorecendo así a actividade económica, mas agardando entón que exista ese compromiso serio por parte do Goberno municipal que garanta o control posterior de ditas actividades. Mais nada, grazas. Gracias, señora Villaronga. Solo contestar un momentito, si xa remato. Vamos a ver, se non entendí mal, non desaparece a autorización. A autorización se pospón. Realmente, primeiro a comunicación e despois a comunicación xa dixemos que non é o mismo que a autorización e a partir de que o departamento correspondente ten comunicación, xa por eso se chama así comunicación previa desa actividade, pois se inician as labores de inspección. É un pouco entendo que para evitar precisamente esa realidade. Agora mesmo hai moitísimas, posiblemente en todos os concellos xa moitísimas establecementos, actividades que están operando sin licencia, pero que o concello de turno, o concello X, non ten comunicación, porque a mellor non ten suficiente aparataxe administrativo de inspección para poder facer ese control, pero é certo que están
tendo actividade sin que o Concello teña coñecemento desto. Isto intentar facilitar ao solicitante que se faga esa rapidez na posta en marcha a súa actividade, pero que presente, bueno, de feito, ten que presentar unha documentación xa bastante, digamos, extensa respecto ao que é o cumprimento, se a declaración responsable ten que aportar un proxecto en función do tipo de actividade, dos metros do local, potencia instalada, etc., ten que poñer unha documentación ou outra. Entón, realmente, non é a sustitución de autorización, é realmente, igual que agora, a garantía de realmente que cumpra os requisitos vai a ser a fiscalización posterior desa comunicación. De acordo? Señora García Samartín, gracias. Gracias, alcalde. O Grupo Socialista tamén vai aprobar esta ordenanza que, como ben dixo o señor alcalde, emana dunha directiva europea que ten como finalidade axilizar a burocracia en aqueles negocios, pequenos negocios, actividades económicas que non requiran unha serie de, polas súas características, de, digamos, maiores requisitos. Entendemos que, sobre todo, tendo en conta a tardanza moitas veces da propia administración a hora de resolver as licencias, é un xeito de que os veciños e veciñas de Vilagarcía que teñan previsto abrir un pequeno negocio, que teñan máis axilidade, máis rapidez a hora de poder iniciar esa actividade económica. Entón, nese sentido, o Grupo Socialista vai aprobar tamén a ordenanza. Máis nada, moitas gracias. Moi ben, pois entón, sen máis, penso que turno de intervención, pasamos directamente á votación. Entón, aprobación inicial da ordenanza reguladora do exercicio de actividades mediante comunicación previa e declaración responsable. Votos a favor da aprobación inicial. Votos en contra non hai, abstencións tampouco. Aprobase por unanimidade. Moitísimas gracias aos diferentes grupos. Pasamos, entón, ao punto número 11. A aprobación inicial se procede da modificación dos estatutos da Xerencia Municipal de Urbanismo. Señora Secretaria. Ditamen emitido pola Comisión Informativa de Economía e Facenda Especial de Contas o día 27 de marzo. Dase conta da proposta da alcaldía seguinte. O Pleno da Corporación Municipal, en sesión celebrada o día 23 de decembro de 2008, aprobou os estatutos da Xerencia Municipal de Urbanismo. Posteriormente, o día 20 de maio de 2009, celebrouse a sesión constitutiva do Consello da Xerencia Municipal, contando dende esa data ata o mes de xuño de 2011 co cargo de xerente, mediante persoal eventual, tal e como dispoñían os estatutos da devandita xerencia. Si ben desde o mes de xuño de 2011, coa formación da nova Corporación Municipal, o Consello de Xerencia veu celebrándose con total normalidade, o posto de xerente non foi cuberto atendendo a criterios de austeridade e contención do gasto público. Con tal motivo, esta alcaldía propón introducir no artigo 26 dos Estatutos da Xerencia Municipal de Urbanismo a posibilidade de que o cargo de xerente poida ser desempeñado por persoal eventual ou por un empregado público do Concello, ao mesmo tempo que o xerente tamén poida informar os proxectos de obras e servicios en xeral e non só redactados pola xerencia, e dese xeito sería preciso que o Pleno da Corporación adoptase o seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación dos artigos 26 e 29 dos citados estatutos, quedando do seguinte xeito. Artigo 26, de natureza xurídica e duración da relación de servizos. O cargo de xerente poderá ser desempeñado, primeiro, por persoal eventual en posesión do título universitario de grado, licenciado, arquitecto, enxeñeiro ou equivalente. Segundo, por un empregado público do Concello de Vilagarcía de Arousa en posesión do título universitario de grado, licenciado, arquitecto, enxeñeiro ou equivalente. Este segundo suposto de bandito nomeamento conlevará a atribución das funcións de xerente que se contemplan nos estatutos da Xerencia Municipal de Urbanismo e o mantemento do posto e retribucións económicas do que é titular o empregado público, segundo o cadro de persoal e catálogo de postos de traballo. Segundo, modificar o artigo 29J quedando do seguinte xeito: informará os proxectos de obras e servizos cos apoios técnicos que foran necesarios. Por último, expoñer ao público o texto aprobado inicialmente, o xeto da proposta, no tabuleiro de ditos durante o prazo de 30 días hábiles, así como publicar o anuncio de exposición durante dito prazo no BO en un dos diarios de maior circulación. Terceiro, os acordos de aprobación definitiva, incluídos os provisionais, elevaránse automáticamente a tal categoría e o texto íntegro haberán de ser publicados no Boletín Oficial da provincia de Pontevedra. Non habendo intervencións, na comisión somete o asunto a votación co seguinte resultado. Os representantes do Grupo de Goberno, PP e BIL, informan favorable. Os representantes dos grupos municipais do PSDG, PSOE, BNG, Esquerda Unida, din que se manifestarán no Pleno e, polo tanto, abstéñense. En consecuencia, por maioría, infórmase favorable a aprobación inicial da modificación dos estatutos da Xerencia Municipal de Urbanismo.
Gracias, señora secretaria. Ben, o espírito desta modificación dos estatutos da Xerencia de Urbanismo, espírito non, sino a razón, os argumentos, se expuso na exposición de motivos e no dictamen da Comisión Informativa, é ampliar a posibilidade de que o xerente de urbanismo non só sexa unha persoa de confianza, que se chama habitualmente o persoal eventual, sino que poda ser ocupada, elaborada e realizada, por un funcionario do Concello. Efectivamente, son moitas as razóns que levan a esa decisión, non só en términos de austeridade, sino tamén en términos de que realmente existen no Concello persoas que están perfectamente capacitadas para realizar esa labora. Penso que realmente non ten ningún tipo de dúbida, que realmente co exemplo que estamos poñendo é intentar abrir, non deixar, a dúbida de que teña que ser sempre persoal políticamente afín ao grupo de goberno, sino que realmente estamos buscando, con esta decisión, a eficacia, a agilidade desta xerencia e depositando, en este caso, a confianza un funcionario do propio Concello. Respecto á segunda, así o reflexa o que é a modificación do artigo. Respecto á segunda modificación, tamén a proposta precisamente deste mesmo funcionario é a intentar abrir a posibilidades de traballo que realmente pode realizar este xerente, non só a poder facer traballos directamente relacionados ca xerencia de urbanismo, sino con outro tipo de asuntos do aspecto técnico que realmente poida, en este aspecto, realizar o propio xerente. Penso que neste momento é unha decisión máis que acertada por parte do Grupo Goberno, penso que é unha decisión oportuna intentar axilizar e con iso tamén intentar minimizar o que é o incremento do gasto do capítulo de persoal na praza que en este momento estaba sin ocupar e que será sin ocupar, pero desde o punto de vista de confianza, pero sí desde o punto de vista do cargo en sí. Nada máis, realmente unha exposición breve, pero penso que importante, é un punto que parecía que realmente non levaba, a mellor, tanta trascendencia como é o plan de axuste ou calquer outro, pero eu entendo que por ser precisamente esta xerencia de urbanismo un mecanismo que se adoptou fai pouco tempo, por ser esta xerencia de urbanismo sempre ligada a un aspecto de confianza política do grupo de goberno que este nese momento exercendo a responsabilidade, desta forma ábrese a oportunidade que realmente sexan os propios funcionarios do Concello que podan facer de forma igual de áxil, igual de responsable, igual de boa, igual de confianza esta labora. Esta é a proposta do Grupo de Goberno, espero, por a importancia e trascendencia que ten, que sexa de agrado dos restos grupos e que sexa tamén que conte co apoio dos mesmos. Nada máis, moitas gracias. Algúnha, señor Fajardo? Bueno, Esquerda Unida vai facer un plantexamento de adicción á proposta para darlle maior seguridade a un tema que nos creemos fundamental que é o urbanismo. Nosotros xa no seu día nos opuxemos á creación de xerencia de urbanismo e neste momento, coa parálise do sector da construción, seguimos dicindo que a xerencia de urbanismo o mellor en Vilagarcía é o momento de repensar a súa existencia ou non. Pero agora falamos duns estatutos onde se vai a determinar, digamos que unha das pezas máis importantes da xerencia que é o propio xerente, non? E algo que parece razonable que ese xerente poida ser un funcionario público debe ter algunha limitación, porque a pesar de poder ser un funcionario público sigue sendo de confianza porque non se elixe por promoción interna, sino por decisión directa do grupo de goberno. En ese sentido, nos queremos engadir a ese artículo 26b a necesidade de que, se se trata dun funcionario público, tamén no outro caso debería de ser así, isto conleve a dedicación exclusiva de traballo para o Concello. É dicir, que este arquitecto ou persona que sea o xerente de urbanismo do Concello de Vilagarcía non poida traballar de forma externa para promotores urbanísticos que poden ter intereses no Concello ou similares. Creo que se entende a proposta. Non parece lógico que alguén que vai ser o máis responsable do urbanismo dun Concello poida operar no mercado privado de tal forma que poida estar suxeto a presións dos promotores privados. Non queremos dicir que eso se dé, pero nos parece necesario introducir a dedicación exclusiva. Igual que o defendemos no noso programa electoral das autonómicas e demais, que hai determinadas cuestións que é de dedicación exclusiva. Nos defendemos, por exemplo, que un médico da Seguridade Social non pode ter unha consulta privada, porque se dá os casos que se dan.
Pois aquí, trasladado á mediciña do noso urbanismo, que sufre unha dolencia gravísima desde o último pexón, e todos sabemos cousas que pasaron, pois queremos introducir esa necesidade. Pero, ademais, con todo o respeto á profesionalidade das persoas que decida o goberno, unha vez que coñecemos a designación do goberno para ese posto, nos queremos facer unha salvedade. E é que esa persona firmou os informes favorables ao regato de Rodrigo de Mendoza que pasa polo garaxe dun edificio. E que, polo tanto, a proposta de Esquerda Unida sobre ese tema é que se inicie un proceso para determinar as responsabilidades nesa obra, dos políticos, dos técnicos e do constructor. E nese sentido, non parece razonable que se creemos necesario que unha actividade privada lle vai a costar ao Concello moito carto e, polo tanto, habrá que ir ao xulgado a reclamar as responsabilidades, que o máximo responsable de urbanismo sexa a mesma persoa que firmou o informe favorable a que un río pase aberto por un garaxe. Entón, nese sentido, respetando a súa actividade, porque eu non son arquitecto e non sei as consideracións que puderon leválo a facer eso, creo que debemos de ter esas consideracións en conta. E a primeira, polo tanto, debe ser que un empregado público que asuma a xerencia de urbanismo deba de facelo en dedicación exclusiva e, polo tanto, non operar no mercado privado. Moitas gracias. Gracias, señor Fajardo. Señora Lorenzo. Grazas, alcalde. Decía vostede que tiña que ser do noso, a ver se era do noso agrado, e eu entendo que ten que ser do noso agrado a narices, porque vostede hoxe xa sae nos medios de comunicación co novo xerente, e a min, sinceramente, me considero unha falta de prudencia pola súa parte, e o digo con todos os respetos, que traendo este asunto hoxe aquí a pleno, pois xa se permitira o luxo de sair hoxe nos medios de comunicación dicindo que xa nombraba o novo xerente o novo funcionario da xerencia de urbanismo. Nos, antes de pronunciarnos sobre este asunto, a min particularmente me gustaría que me explicase a que se refire cando no artigo 29J, precisamente o xeito de modificación, se di que vai a informar proxectos de obras e servizos cos apoios técnicos que foran necesarios. É dicir, a min, sinceramente, non me queda claro que é o que se quere decir con eses apoios técnicos necesarios, porque si o que supostamente se pretende aforrar con este nomeamento o imos gastar despois en apoios técnicos, pois evidentemente isto non vai a valer de nada. Entón, eu agradecería que por parte do Goberno se nos dese unha explicación de que significa esos apoios técnicos e, por tanto, que dita explicación quede recollida con claridade na propia acta. Despois disto, nos en principio non llevemos inconvinte a que sexa un funcionario municipal o que asuma ese posto. O que si non compartimos é o argumento que utiliza o goberno local acerca de que o posto de xerente non foi cuberto por persona externa atendendo a criterios de austeridade e contención de gasto público. Primeiro, porque entendemos que isto non é verdade, que non é así, non obedece a esta razón, senón a outras. E, ademais, non é verdade porque tampouco é verdade que os criterios deste goberno sexan precisamente os da austeridade, e senón sirva de exemplo a referencia que facía antes a compañeira dos 9.000 euros que o goberno local acaba de aprobar como subvención ao medio de comunicación para que nunha banda pois saia, non sabemos moi ben que, porque realmente non existe actividade por parte do Concello, ou que se gasten 50.000 euros nunha hora e media de concerto, 20.000 euros en hinchables, ou que se pague comidas a visitas de colexios privados. Por tanto, nos consideramos que o argumento que se utiliza non é o correcto, non obedece precisamente a ese criterio, senón a outro tipo de criterios, e, xa digo, o noso posicionamento queda un pouco reservado a esa explicación de que significan esos apoios técnicos. Moitas grazas. Señora García Martín, contestolle a señora Lorenzo. Sí, así vamos. Gracias, moitas gracias. Por se acaso ten a mesma dúbida de apoios técnicos, vamos a ver. Aquí non houve ningún cambio de redacción. O tema dos apoios técnicos xa estaba na teoría de redacción. O único que se elimina
informa os proxectos das obras e servicios da Xerencia de Urbanismo, o sea, digamos, ligados, ou como era a redacción inicial, secretario? Antes era informar os proxectos de obras e servicios redactados pola Xerencia, os que se redactaban aquí no Concello. Agora informa os proxectos de obras e servicios en xeral, redactados polo Concello, os que presentan os particulares. Informes de, non só que se redacten no propio Concello. Entón, por apoios técnicos que foran necesarios, se refire aos apoios técnicos do Concello, a asesoría xurídica e o resto dos apoios da oficina técnica, non? Sí, municipal, sí, como estaba antes. De todas formas, hombre, me agrada que teña esa dúbida de non gastar fora a concelleira que permitiu 800.000 euros en asistencias técnicas. O sea, agrádame que realmente teña agora esa coletilla. Agrádame porque se une, digamos, ao criterio de austeridade deste goberno. Agrádame realmente ben, non? Non sei por que di que non é razón de austeridade. A mí, se vostede ten claro que nós facemos isto por outra razón, que non sei se a austeridade, tenda clara, non sei realmente a que se refire, pero realmente é unha delas. Non é a única, evidentemente, non é a única a austeridade. Realmente, pois, se nós no Concello entendéramos que non houvese nadie capacitado para asumir a xerencia de urbanismo, pois, a mellor, esta proposta non se levaría a cabo. Entendemos que sí, hai persoas que poden facer esta labora e unidas a razóns de austeridade económicas, pois, evidentemente, están as de formación, capacitación e técnicas, non? Podolle dar a razón sobre o tema dos medios de comunicación. Non é que anunciásemos a nomeamento, anunciábamos, porque realmente, a mellor non foi a mellor das fórmulas, anunciamos a proposta que vamos a levar a xerencia de urbanismo, cando se aproben esta modificación dos estatutos, non? Ten que haber a aprobación final e a partir de aí faremos a proposta na xerencia de urbanismo que ten que aprobar, digamos, despois o nomeamento, non? Nada máis, moitas gracias, señora García Samartín. Gracias, alcalde. Decir que dende o Grupo Socialista imos apoiar a proposta e defender en todo momento o papel da xerencia de urbanismo que foi impulsado polo anterior goberno precisamente por dotar de maior transparencia e comunicación entre o goberno e a oposición sobre os asuntos de urbanismo, que é un tema que a todos nos preocupa, evidentemente. Entón, nese sentido, defender o papel que xogou xa na anterior legislatura, que está a xogar nesta legislatura tamén a xerencia, e decir que tamén que estamos de acordo con que o papel de xerente poida ser, digamos, desempeñado por unha persoa de confianza ou por unha persoa da propia plantilla do Concello, non? Entón, nese sentido, simplemente eso, decir que apoiamos a proposta e nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señora García Samartín. Pois ben, con isto, e contestando a emenda proposta por Esquerda Unida, onde li que leve ligada ao tema da dedicación exclusiva, entendo que a proposta que vai facer este grupo de goberno, pois, non ten limitación, realmente o señor Jiménez Pasolas non ten ningún tipo de actividade neste Concello que realmente onde podría tener algún tipo de incompatibilidade, algún tipo de realmente de complexidade. Entón pensamos que ata agora, pois en ese aspecto non tuvo ningún tipo de resitamento, ningún tipo de problema. Pensamos que a proposta que plantexamos é axitada e vamos a manter o contido da mesma, non se acepta, non? Entón, pasamos a votación. Punto número 11, aprobación inicial, entón, se procede da modificación dos estatutos da Xerencia Municipal de Urbanismo. Votos a favor da aprobación inicial. Votos en contra. Abstencións non hai. Queda aprobada a aprobación inicial. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 12. Exame das alegacións presentadas en relación coa ordenanza reguladora da actividade de ocupación de terreos de uso público con mesas e cadeiras e aprobación en definitiva no seu caso. Señora secretaria. Ditamen emitido pola Comisión Informativa de Economía e Facenda especial de contas o día 27 de marzo. Dase conta da proposta da alcaldía seguinte. O Pleno do Concello de Vilagarcía, na sesión ordinaria celebrada o día 29 de decembro de 2011, acordou aprobar con carácter inicial a modificación da ordenanza reguladora da actividade de ocupación de terreos de uso público con mesas e cadeiras.
de conformidade co disposto no artigo 56 do Real Decreto Legislativo 781/1986 do 18 de abril, polo que se aproba o texto refundido das disposicións legais vixentes en materia de réxime local, expuxos ao público durante o prazo de 30 días no tabuleiro de anuncios do Concello, así como mediante o seu anuncio no boletín oficial da provincia en un diario dos de maior difusión. Contra o mesmo presentáronse alegacións o día 6 de febreiro por don Joaquín Sampere Riet e 23 máis. Solicitan para a Rúa da Baldosa a acotación da superficie a ocupar pola terraza mediante límites concretos pintados no chan. Ademais, alegan que a Rúa da Baldosa debería delimitarse en 3 tercios. O 28 de 2 de 2012, dona Tania García San Martín, en representación do Grupo Municipal do PSDG-PSOE, alega unha modificación no artigo 14.2, así como a incorporación de 2 apartados máis. Solicitan, ademais, que se incorpore unha puntualización no artigo 15, apartado 5. Tendo en conta estas alegacións e entendendo que estas incorporacións son axeitadas para a aprobación definitiva da ordenanza de terrazas, a Alcaldía propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aceptar en parte as alegacións que presenta don Joaquín Sampere e 23 máis e aceptar tamén na súa totalidade as alegacións do Grupo Municipal do PSDG-PSOE, tal como se recolle na redacción do texto que aparece no anexo engadido a esta proposta. Enviar o acordo ao Boletín Oficial da Provincia para a súa publicación e posterior entrada en vigor. Dase conta do informe emitido polo arquitecto don Xoán Xosé Rodríguez Cuíña de data 27 de marzo, no que se indica como conclusión o seguinte: incluir un parágrafo que contemple a reserva dunha franxa equivalente como mínimo a 1/3 do ancho total como zona exclusivamente peonil non ocupable polas terrazas nas rúas peonís de máis de 8 metros. Nas rúas de ancho menor, as franxas preservadas para a circulación serán dun 80 metros, que configuren tanto itinerarios continuos de circulación como pasos de acceso a portais e locais. É acertada a idea de sinalar no pavimento algunha marca fixa que delimita a zona autorizada para uso privativo. Non parece necesaria a fixación dunha ocupación das prazas polos motivos expostos no informe. É positivo introducir unha referencia ao cumprimento de normativa urbanística no artigo 15.5 aos efectos de dar coherencia ao conxunto de normas municipais. Ademais dos aspectos recollidos nas alegacións, deberíase eliminar a limitación da altura máxima dos parasoles, xa que logo, con 2,30 de altura máxima, quedarían fora de legalidade. O máis lóxico sería non regular tal altura, xa que non se teñen detectado ata hoxe dimensións abusivas e no caso que se desen no futuro abondaría con apercibir ao propietario para que corrixira o exceso. Polo señor Pardal García explícase que se aceptan as suxestións do informe coa excepción das prazas nas que non se poderá ocupar máis dun 40% do total do espacio público. Sométese a votación o asunto cos cambios citados. Os representantes do Grupo de Goberno, PP e BIL, informan favorable. Os representantes dos grupos municipais do PSDG-PSOE, BNG e Esquerda Unida din que se manifestarán no Pleno e, polo tanto, abstéñense. En consecuencia, por maioría, infórmase favorable a estimación parcial das alegacións presentadas e procédese a levar a definitivo o acordo provisional cos seguintes cambios. Artigo 14. Unha vez instalada a terraza nas beirarrúas ou espazos peonís, deberá deixarse un espazo mínimo libre de obstáculos dun 80 metros. Nas prazas non se poderá ocupar máis dun 40% do total do espacio público. Nas rúas peonís de máis de 8 metros de anchura deberá deixarse como mínimo 1/3 do ancho total como zona exclusivamente peonil non ocupable polas terrazas. Nas rúas de ancho menor, as franxas preservadas para a circulación serán dun 80 metros que configuren tanto itinerarios continuos de circulación como pasos de acceso aos portais e aos locais. A Administración delimitará a superficie a ocupar por cada terraza mediante sinais visibles que serán realizadas en base á proposta formulada pola Oficina Técnica Municipal. Artigo 15. Condicións xerais de ubicación. Poderás autorizar a colocación de macetóns ou mamparas para delimitar a zona que se axusten á normativa urbanística vixente. Este é o engadido. E artigo 28. Parasoles. Non se permitirán os parasoles ancorados ao pavimento. E suprímese que a súa altura máxima será de 2,30 metros medidos desde o chan a parte superior do mesmo. Entón, despois, posteriormente, a Comisión enviouse a ordenanza cos cambios introducidos, onde se reflexaba as alegacións que se aceptaban e as que se rexeitaron. Non sei se quedou algunha dúbida ou queredes que lea algún apartado máis.
No, está claro. Sí. Que manifestamos na comisión era con respecto á superficie a ocupar nas prazas públicas. Sí. E xa o aclarou o presidente da comisión, sí. entón, en principio, non tiñamos máis dúbidas. Ben, entón, esta é unha ordenanza profundamente debatida. Se presentaron alegacións por parte do grupo do PSDG-PSOE que son admitidas na súa totalidade. Só resaltar no punto na alegación que hacía referencia a que respetaran as condicións urbanísticas, decir, que xa se contemplaba na disposición adicional primeira, pero que realmente non hai ningún problema en engadir para que sexa, digamos, entendida de unha forma máis clara. Tamén se aceptan as alegacións cambiando o sentido de que en vez de ocupar un máximo, realmente se permita un máximo de vía libre, as alegacións propostas polos veciños, de forma que se acepta tamén a suxerencia do técnico do Concello respecto dos parasois, da altura máxima dos parasois, para que non haxa tanto realmente que agora mesmo estén incumplindo a ordenanza. Entón, entendo que realmente todas as suxerencias propostas por o grupo municipal que presentou e por os veciños son aceptadas. Entendo, entón, que realmente non habería problema ningún para que esta ordenanza se aprobara definitivamente. Si hai algunha suxerencia do grupo propoñente da alegación. Normalmente, se hai unha alegación, ben, se pode plantexar a opinión sobre a alegación, sobre a proposta, pero en principio a alegación dun grupo se acepta, xa estaba aprobada inicialmente, xa estaba máis que debatida, sería un pouco falar se hai algunha suxerencia sobre estas alegacións, non volver a entrar nun debate do concepto das terrazas. Aquí se debatiu por activa e por pasiva 1, 2, 5 veces o tema xeral das terrazas, se aprobou inicialmente, se presentan as alegacións só por un grupo municipal, se aceptan todas as alegacións, entendo que non debería haber máis debate, máis que entre o grupo que o propón e o grupo de goberno que ten que aceptar. Entendo. Agora, se realmente vamos a ir a un debate que sexa única e exclusivamente sobre as alegacións. Entendo eu, porque outra cosa non vale. Señora García Samartín, non? Señora García Samartín. Gracias, alcalde. Bueno, en primer lugar, felicitarnos ao Grupo Socialista e tamén ao Grupo de Goberno por ter aceptado as nosas alegacións a esta ordenanza, que dende o seu inicio lle dixemos que nos parecía que era precipitada a redacción do texto. É evidente porque tiveron en conta as nosas aportacións, porque víamos que tiña unha serie de inconcrecións, sobre todo no que respectaba a superficie a ocupar polas terrazas en aquelas rúas superiores a 8 metros. Decir que, bueno, agradecer que tiveran en conta, porque complácenos como grupo decir que podemos decir abertamente que defendemos os intereses de Vilagarcía e que defendemos o noso modelo de cidade cando o Grupo Socialista, o anterior goberno, decidiu iniciar as humanizacións do centro de Vilagarcía era precisamente para o uso e desfruto dos veciños e non para estar cheas de mesas e sillas. Eso sí, tamén respetamos a compatibilidade do uso hosteleiro co uso da rúa por parte dos cidadáns e demais. Simplemente pedirlle ao goberno que, tal e como dixo, creo que na Xunta de Portavoces ou na comisión, non recordo, que estaban previsto de reunir unha comisión integrada polos hostaleiros e polos técnicos municipais para concretar un tema que no anterior pleno, cando se trouxo a aprobación inicial desta ordenanza, o señor alcalde meteuse un pouco comigo e preguntándome se era arquitecta cando eu lle decía que as mamparas ancladas á fachada non estaban previstas pola normativa do plan xeral e que hoxe o propio informe do arquitecto dio expresamente que non están recollidos. En concreto, as mamparas plegables fixadas ás fachadas dos edificios non están contemplados como un dos adieramentos e realces nas fachadas relacionadas no vixente plan xeral. Entón, atendendo que é unha necesidade urxente dos hosteleiros pola entrada en vigor da lei antitabaco e polas condicións climatolóxicas que temos en Galicia, inquirirlle ao goberno municipal que canto antes poña en marcha esa comisión e que, se é preciso facer algunha modificación no plan para que se podan cumprir, digamos, as necesidades e ao mesmo tempo o disfruto das rúas por parte dos veciños, haberá que facelo, non? Entón, simplemente, urxir ao goberno para canto antes, porque estamos estamos xa en época estival, coas temperaturas que temos, e que canto antes, que poñan en marcha esa comisión, na que lle pedimos tamén poder participar como representantes da oposición. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señora García Samartín.
Señora Lorenzo. Grazas, alcalde. Parece que este tema que xa non lle fai tanta gracia como lle facía antes, non? Pois é importante seguir falando del, porque vostede é o responsable de que se siga falando desta ordenanza, non? É dicir, a ordenanza se plantexou polo Bloque Nacionalista Galego cando tiña responsabilidades de goberno. Era unha ordenanza necesaria, entendemos, unha ordenanza aceitada, ben acollida pola cidadanía en xeral, pero que vostede, por un caprichito sobre todo de tipo electoral, pois evidentemente agora atrae, non lle quedou máis remedio que traer unha proposta de modificación novamente desa ordenanza, que era unha ordenanza que o informe técnico, e vostede di que nos remitamos no debate ás alegacións, pero evidentemente xunto con esas alegacións se acompaña agora un informe técnico amplo e extenso onde recolle perfectamente o que decía o BNG no seu momento, cando vostede trouxo esa proposta de modificación. E é máis, hai artigos desa ordenanza que entran en contradición co informe técnico municipal. Por tanto, a miña pregunta a vostede é se vostede vai a facer caso ou non dese informe do arquitecto municipal. Porque o arquitecto municipal, como ben acaba de decir a compañeira, di que non se permite o anclaxe das mamparas. E o artigo 21 desa ordenanza, que a ordenanza inicial que no seu día presentara o BNG establecía ancorase. Non se permitirá ancorase de ningún dos elementos da terraza ou pavimento. Pero vostede, nese ímpetu que tiña e nese compromiso con ese par de amigos de determinada rúa de Vilagarcía, pois segueu dicindo que no caso das mamparas e demais instalacións delimitadas a protexer as terrazas poderán fixarse mediante un ancorase que garanta a súa estabilidade cumprindo as medidas de seguridade e accesibilidade necesarias. Isto entra en perfecta contradición con ese informe que acaba de emitir o arquitecto municipal. Entón, a nosa pregunta é que vai a facer vostede? É dicir, se vai a facer caso do informe ou non. Non diga, Dios mío, señor alcalde, pero me parece unha falta de respeto moi grande de cara a unha concelleira que está intervindo neste momento. Entón, evidentemente non os aceptamos as alegacións, porque evidentemente non veñen a contradicir nada do que xa recollía a ordenanza nun primeiro momento, xa digo, a ordenanza que propuxo que levou adiante o BNG. O BNG sempre falaba de deixar un espazo mínimo libre de obstáculos de 1,80 metros, mínimo, ben? E agora, bueno, pois as alegacións que presentan os veciños falan de 1/3, concretamente da rúa da Valdosa. Non nos extrañamos tampouco que estes veciños presenten estas alegacións, porque, evidentemente, cando xa neste verán esa ordenanza estaba xa en vigor, vostedes fixeron a vista gorda, desprezando absolutamente a ordenanza daquel momento, porque non era a súa ordenanza, vale? E, por tanto, non a cumpliu, non a aplicou e estaba todo manga por ombro, como se suele decir. Entón, aos veciños non lle quedou outra opción que, evidentemente, presentar estas alegacións a ver se a partir de agora vostede xa facendo uso da súa ordenanza que dificilmente vai a entrar en vigor na Semana Santa, porque isto ainda se ten que publicar novamente, vale? Co cual, cando vostede saia nos medios de comunicación e diga cousas, as diga con unha certa propiedade, porque decir que vai a entrar en vigor xa para a Semana Santa eu o vexo moi difícil, por non decir improbable, non? Entón, vale, ben. Entón, vamos a aceptar as alegacións, pero xa digo, nos preocupa un pouco, bueno, esa contradición entre o texto da propia ordenanza que vostede quixo a todo meter, modificar, e o informe ahora emitido polo arquitecto municipal. Nada máis e moitas gracias. Señor Fajardo, sí. Bueno, nos queremos explicar que estamos de acordo cas alegacións que presenta o Partido Socialista porque van na liña do que defendemos durante moito tempo que temos ordenanzas, desta ordenanza en concreto, pero é verdade que o conxunto da ordenanza todavía ten eivas que para nós son importantes. A primeira, explicou perfectamente a compañera de OBNG, que ten que ver con como se van a anclar os elementos fixos e como hai unha contradición coa normativa urbanística,
E a segunda ten que ver porque non queda claro en ningún momento da ordenanza cales serán as posibilidades determinadas de cada hostaleiro, senón que se fala de que os servicios técnicos municipais decidirán e tal. Entón, nese sentido, nosotros, ante a experiencia que temos no Brán, onde vostedes utilizaron aquela famosa frase de que a realidade supera a legalidade, porque foi así, a realidade das terrazas superaba a legalidade da ordenanza que estaba en vigor e vostedes permitiron que se incumplise, pois temos que decirles que non vamos a apoiar. Pero sí que quero recordar unha cousa, sobre todo cando vostede fala de austeridade. Miren, se vostedes ven as datas onde volveron a traer a ordenanza a pleno, ven as datas nas que determinado hostaleiro saiu na prensa queixándose desa cuestión, e ven as datas onde determinado hostaleiro recibiu unha subvención de 1.400 euros para realizar uns cursos, verán que todo coincide. Esa é a súa austeridade, señor Tomás. Cada tolo con seu tema, evidentemente, non? Exactamente. Nos decimos unha cousa, señora Lorenzo. Isto, según vostede, é o que pon o técnico municipal. Pero di vostede que nos fixemos a vista gorda, non? Durante este tempo, realmente, e ademais cunha ordenanza que está en vigor. Unha ordenanza que está en vigor dende outubro de 2010. Ben, as eleccións foron en maio de 2011. Estuveron máis dun ano, non, si exactamente, estuveron un ano de tempo para que todos os hostaleiros se puxeran acomodados a esa ordenanza e entraran en vigor despois o 1 de outubro de 2010, se non recordo mal. E se puxeron moitísimas mamparas de que vostedes digan que ancladas tamén, non só ao chan, sino as mamparas, sino as fachadas, perdón, e vostedes non fixeron absolutamente nada. Estuveron incumplindo e nos dixemos continuamente que entre toldos, ocupación, mamparas e anclaxes, todos os hosteleiros, todos os locais de Vilagarcía estaban incumplindo algún artigo da norma. O dixemos por activa e por pasiva. Se vostede agora quere electoralista, caprichito foi, pero caprichito en contra de alguén o que iniciou esta ordenanza. En contra directamente que poñía zonas de actuación inicial, que era Bastai, que eran a Baldosa, a Praza da Libertade de Carril e a esquina de outro bar. Só faltaba o DNI dos señores que querían vostedes fastidiar. Eso sí que era un caprichito. E o tema electoral, pois ao mellor tenían que recapacitar se realmente tan contentos e tan acertados estaban con esta ordenanza que pode ser unha das cousas que vostedes estén agora en esas bancadas e nós estemos nestas. A mellor, o caprichito electoral tiña que ser vostedes os que analicen para onde foi. Porque realmente nos dixemos claramente o que propoñíamos, claramente o que pensábamos, e agora o que había tanta reticencia era sobre a anclaxe, o chan. E aquí as dúas alegacións son razoables. A cuestión da fixación ao pavimento non é contradictoria co pexón. E vostede e a súa compañeira, todos os plenos que viñeron aquí o tema das ordenanzas, dixeron por activa e por pasiva que o Plan Xeral da Organización Municipal tiña un artigo que impedía literalmente o anclaxe ao pavimento. E aquí lle están dicindo, o que pasa é que vostedes nunca trouxeron, como nos, non vai haber máis debate, un informe ao pleno. Nunca trouxeron un informe ao pleno. Nunca. Este concelleiro foi moitas veces a falar co que firma este informe para decir se realmente había algún artigo no Plan Xeral de Ordenación Municipal que dixera o que vos decíades no pleno da corporación. En ningún momento me o dixo. Ahora, tampouco en ningún momento trouxechedes como goberno un informe ao pleno. Nunca. Nin a inicial, nin a derogación, nin a outra, nunca. E agora, claro, intentades volver a sacar protagonismo nesta ordenanza, debate nesta ordenanza, cando realmente, bueno, pois, para decir non sei que. Porque vos fochedes precisamente os que permitichedes absolutamente todos os cumprimentos habidos e por haber. Si que, ademais, se dixeches hasta a data de 1 de setembro ou de 1 de outubro ten que estar en vigor e ao día seguinte, ou a semana seguinte, os reuníades cos hosteleiros para intentar consensuar o tipo de mobiliario, o color e o material, que xa iban incluídos nos artigos da ordenanza. Pero que está descontando? Que está descontando? O sea, realmente a memoria hai que un pouco cultivala un pouco, realmente porque cando se pasa realmente o tema do goberno parece que se esquece o que se fixo, o que se dixo, cando realmente, que o diga a señora Villaronga, entendo, porque a mellor non está o día de todos os debates plenarios e non tuve tempo de ler todas as
as actas dos plenos, pero, Ana, que o digas ti, faime reír por como pouco, faime reír como pouco. Realmente aí encima, cando traemos por primeira vez en moito tempo un informe que di e responde o que son os artigos e o que son a solución das alegacións. Entendo que, vamos, máis claro agua do que quere facer o Goberno, do que dixo antes, o que sigue dicindo ahora, que dirá en futuro. Nin máis, nin menos, que non é pouco. Aquí hai informes que avalían e que aseguran o que nos decimos. Pasamos entón á votación. Non, Ana, non, de verdad, non hai máis debate porque vamos a estar no mismo o que dicimos fai 3 anos. Isto leva desde 2009 debatíndose, non, de verdad, vamos a empezar a aplicar. Vamos a votar a aprobación definitiva. De acordo? Xa leín o informe, estou perfectamente coñecedor do informe porque este informe o pediu o alcalde. Este informe o pediu o alcalde e o deron os técnicos. Entón, se non lle gusta o informe, o sento moito. Habelo traído vostede cando gobernaba e a mellor ainda seguiría por aí. De acordo? Non hai máis intervencións, señor Fajardo. Non hai máis intervencións. Non hai máis intervencións, señor Fajardo. Procedemos á votación, pasamos á votación do punto número 12. Exame das alegacións presentadas en relación coa ordenanza reguladora da actividade de ocupación de terreos de uso público. Votos a favor das alegacións presentadas por o Grupo Partido Socialista e por os veciños. Votos a favor da aprobación das alegacións. Non hai votos en contra. Se aproban por unanimidade. Queda aprobada, entonces, a ordenanza, definitivamente, a ordenanza reguladora da actividade de ocupación de terreos de uso público con mesas e cadeiras. Pasamos ao seguinte punto. Gracias. Examen das alegacións presentadas en relación coa modificación do regulamento do Consello Consultivo Económico e Social e a aprobación definitiva no seu caso. Señora secretaria. Ditamen emitido pola Comisión Informativa de Economía e Facenda especial de contas o día 27 de marzo. Dase conta da proposta da Alcaldía seguinte. O Pleno do Concello de Vilagarcía, na sesión ordinaria celebrada o día 30 de xaneiro de 2012, acordou aprobar con carácter inicial a modificación do artigo 3 do Regulamento do Consello Consultivo Económico e Social. Durante o período de exposición ao público do prazo de 30 días contra o mesmo presentáronse as seguintes alegacións. Don Juan Manuel Fajardo Recouso e don Ramón Bueno Piñeiro, en representación do Grupo Municipal de Esquerda Unida, solicitan unha maior representación sindical, a supresión na composición dun representante das entidades de crédito e a incorporación dun representante dos desempregados en Vilagarcía. O 5/3 de 2012, don Uxío Fernández Piñeiro, en representación da Asamblea de Loita contra o Paro e a Precariedade Laboral, solicita ter 2 representantes no CES. Como é lóxico, non poderían formar parte do CES todos e cada unha das asociacións e agrupacións de Vilagarcía, xa que isto sería inviable, entendendo que a modificación inicial do artigo 3 garanta a representación de todos os sectores e que satisfai a presenza dos distintos colectivos desta cidade. Esta alcaldía ven a propoñer ao Pleno a adopción do seguinte acordo: rexeitar as alegacións citadas e aprobar definitivamente a modificación do artigo 3 do Consello Económico e Social de acordo coa redacción dada na sesión plenaria do 30 de xaneiro do ano en curso, enviar o presente acordo ao Boletín da Provincia para a súa publicación e posterior entrada en vigor. Non habendo intervención, sométese o asunto a votación co seguinte resultado. Os representantes dos grupos municipais do PSDG-PSOE, BNG, Esquerda Unida, informan desfavorable a proposta da alcaldía. Os representantes do grupo de goberno, PP e BIL, informan favorable a proposta da alcaldía. En consecuencia e por maioría, infórmase desfavorable a proposta da alcaldía de rexeitar as alegacións presentadas e procédese a elevar a definitivo o acordo de aprobación inicial do citado artigo 3 do Regulamento do Consello Consultivo Económico e Social. Gracias, secretaria. Bueno, estas alegaciones tienen un argumento rápido y fácil por parte del Grupo Gobierno. Nosotros, cuando proponemos la modificación de la composición del Consejo Económico y Social es para intentar pues actualizar precisamente a lo mejor la realidad social, económica y política en Vilagarcía. Era un reglamento que llevaba aprobado hacía muchísimo tiempo y bueno, puede compartirse o no compartirse. Es una propuesta del Grupo Gobierno. Entendemos que se recogen muchísimos colectivos de importancia económica y social en el Concello, igual que entendemos que hay muchísimos colectivos que no tienen entrada. Entendemos, como bien decía en el dictamen la secretaria, que no
podemos incluir a todos los colectivos que puedan representar a diferentes sectores de la sociedad en diferentes sentidos de la actividad local, económica, social, deportiva, productiva, etcétera. Y creemos que la propuesta que habíamos presentado en su momento es lo suficientemente plural, amplia, para que recoja todos los sentidos, todos los aspectos de la vida económica y social de Vilagarcía. La propuesta y la contestación del Grupo de Gobierno es no estimar las alegaciones, ni las presentadas por Izquierda Unida ni las presentadas por Asamblea, y dejar la propuesta de la composición del Consejo Económico y Social tal y como estaba en su momento inicial. Esa es la propuesta del Grupo de Gobierno. ¿Alguna intervención? Señor Fajardo. Vou utilizar o mesmo argumento que utilizou vostede cando plantexou a unha emenda desta organización que lle preguntaba por que nun Consello Consultivo introducían aos representantes do centro comercial. E vostedes, están as actas, dixeron que se o solicitan, por que lle vamos a quitar a posibilidade de participar? E vostede agora utiliza ese mesmo argumento para dicir todo o contrario e imposibilitar, por exemplo, unha organización que solicita participar no Consello Económico e Social, que nada menos que a Asociación de Desempregados deste Concello, vostede dice que non lle poden permitir a todos. E di, ademais, que o di o informe da secretaria, e minte, porque o di vostede, non hai informe secretaria dicindo nada deso. O ditame o firma vostede, o firma vostede. O ditame recolle o que firma vostede. O sea, que esas afirmacións son súas, non son de ningún técnico municipal, vale? Minte, unha vez máis, no pleno. Entón, eu lle digo que me parece moi ben que vostedes pretendan reducir a representación dos sindicatos para darlle as organizacións empresariais, porque demostran a quen defenden vostedes, as organizacións empresariais, pero non a todos os empresarios, nin os pequenos nin os medianos, os grandes empresarios, e, por tanto, impiden que haya equidade entre a parte social e a parte empresarial, e que, por tanto, a súa proposta introduce un desequilibrio importante. Pero, bueno, xa sabemos que aquí goberna a COE e vostedes siguen a pies juntillas o que diga a COE, e se no Estado a COE fai un decreto de reforma laboral, aquí en Vilagarcía, no Consello Económico e Social, vostedes deciden que teñan maioría os representantes da patronal, quitándolle representantes aos traballadores. Pero é máis, vostedes teñen a desfachatez de dicir que están todos os colectivos do tecido económico e social de Vilagarcía. 4.768 personas en Vilagarcía, entre as que se inclúen concelleiros desta corporación, que estamos desempregados. Non temos a ninguén que nos represente nese Consello Económico e Social como desempregados. 4.768 desempregados. Se para vostedes non é algo a ter en conta, perfecto. Que pasa? O que vostedes non din é que o sesgo ideolóxico desa organización non é o seu. Esa é a realidade destas realidades. Vostedes, todo aquele que lle sone a non centro dereito, pois non lles vale. E todo o que non sea dar máis representación aos empresarios, non lles vale. Dígao así, sea valiente, dígao. Diga que non lle interesa que os parados estén representados no Consello Económico e Social. 4.000 parados en Vilagarcía. E vostedes non creen que sea necesario. Está claro cal é a súa política e a quen se dirixe a súa política. Moi a pesar de que digan que todo fan por os parados. É mentira. Vostedes están chegando a un punto donde o que pretenden é que todos seamos desempregados ou empregados sin dereitos, para que non haya posibilidade de pelear por nada, porque estaremos todos pensando como conseguir algo para darlle comer aos nosos fillos. En definitiva, me parece absolutamente bochornoso que vostede diga aquí que non é necesario que 4.000 desempregados de Vilagarcía non teñan unha voz, unha única voz no Consello Económico e Social. Está claro cal é a posición que vostede pretende que sea mayoritaria, con intencións, pois claramente dirixir un Consello que debe ser consultivo cara a que dictamine no sentido que queira patronal e no sentido que sigue a pies juntillas o Partido Popular. O que diga a patronal é evidente que vai a defendelo o Partido Popular. Seguramente o seguinte que farán será poñer unha axencia de viajes con ofertas para Laponia, porque o seguinte que lle vai a pasar a este Partido Popular. Moitas gracias. Como xa están acostumbrados ás súas ironías, pois é o resultado das mesmas, pois non lle fago moito caso. Alguna intervención máis? Señora Lorenzo. Grazas, alcalde. Bueno, esta proposta que hoxe se trae a este pleno
ao noso entender, evidencia unha vez máis o talante deste goberno municipal. Porque nós xo dixemos, cando se trouxo a primeira proposta de modificación, que este era un tema que tiña que haber sido abordado nunha xuntanza de voceiros para consensuar un acordo que logo se pudera adotar por unanimidade. Sin embargo, está claro que o talante e ese diálogo do que tanto falou o señor alcalde na súa investidura, pois evidentemente brillan pola súa ausencia. Nos non vemos inconvinte ningún en darlle entrada a esa asociación de loita contra o paro, porque precisamente, como decía o compañeiro, é a asociación que máis persoas representan, casi 5.000 persoas. Por tanto, penso... Perdón? Digo, persoas as que representan, e que parece que hoxe non nos entendemos. Entón, non, porque xa antes, é dicir, hubo un problema, porque eu pediría ao señor alcalde, cando lea os informes, que os lea completos e que se pare un pouquiño a ver o que lee, vale? E as diferencias que se establecen nos informes. Entón, eu non lle vexo problema ningún a que se lle dé entrada a esta asociación, porque, como decía, representa o maior, o sea, a asociación que máis persoas representan, como decía, casi 5.000 persoas. Por tanto, non hai inconvite ningún en darlle entrada a este colectivo dentro deste Consello Económico e Social. E con respecto a outra alegación que fai referencia á representación sindical, efectivamente era outra das queixas que xa no seu momento puxo de manifesto o BNG, no sentido de que non entendíamos o porqué se mermaba a representación sindical cando a filosofía coa que nacera este Consello era precisamente a de manter o equilibrio entre a representación social, a representación institucional e a representación empresarial. Naquel momento, o señor alcalde, mentindo descaradamente, dixo que era unha copia da composición do CES a nivel Galicia, mentira, como xa se demostrou aquí por o Bloque Nacionalista Galego, e agora parece que sigue nas mesmas e, por tanto, non van a apoiar dende o goberno esta proposta. Dende logo, o BNG sí que o vai a facer, porque consideramos que, primeiro, non hai inconvinte ni obstáculo algún a que esa asociación entre, e por outra, porque consideramos que efectivamente non se debe producir esa merma en canto á representación sindical. Moitas gracias. Gracias, señor Lorenzo. Señor Mouriño. Gracias, señor alcalde. Pois eu non quixera copiar o argumento, pero xa que está ben o que dixo vostede cando aprobamos a incorporación do centro comercial para que participara máis xente nun organismo consultivo, pois ese mesmo argumento podría valer para aceptar a inclusión desta Asamblea de Loita contra o Paro. A máis, parecenos ben a proposta de non reducir a parte dos sindicatos, porque, dada a situación económica na que estamos, é evidente que o modelo económico que viñamos trendo ata de agora, pois igual precisa de algunha modificación que consiga ser para conseguir ser un modelo económico sostible non só medioambientalmente, sino tamén socialmente. E ao mellor, igual é bo contar ca aportación de colectivos sociais que axuden a que a economía pois sexa máis sostible socialmente falando. Entonces, nos pareceríanos ben que se añadían estes, incluso outros colectivos sociais que si son e influyen socialmente. Creemos que no Consello Económico e Social xogarían un papel importante, podrían axudar a dar o seu punto de vista para conseguir un modelo económico, como dicía, máis sostible socialmente falando. Gracias. Moitas gracias, señor Mouriño. Ben, para finalizar, solo algunha aclaración. Primeiro, había que saber, cando se fala de que se implica ou se introduce algún colectivo, en que organismo se introduce. O centro comercial non está no Consello Económico e Social. Non está no Consello Económico e Social. Está na Mesa Local do Comercio. Entendo. Vamos a ver, ¿qué está intentando? ¿Que usted voluntariamente otra vez quiera dejar el pleno? ¿Es lo que está intentando otra vez? Bueno, pues entonces estoy en el uso de la palabra.
Entonces, como estoy en el uso de la... Bien, señores de Izquierda Unida, el pleno pasado, ya que ustedes tienen el concepto, que quieren saber cuál es el concepto del alcalde sobre la referencia anterior de insultantes, si yo tenía que decir en esas propuestas de las mociones o de las interpelaciones si había un concepto insultante. Insultante me pareció a este alcalde que ustedes se haya marchado del pleno anterior, por respeto a los restos de los compañeros. Insultante me pareció que en el primer pleno de este mandato se hayan ausentado, e insultante me pareció el comportamiento suyo en la huelga de ayer con los trabajadores de Concello. ¿Le vale lo que me vale a mí de concepto insultante? Bien, e insultante es que usted me quite la palabra cada vez que hablo, ¿entiende? Yo nunca le interrumpo cuando habla usted, nunca. Solo interrumpo o solo le interrumpo para decir, le doy la palabra o si ya acabó, le hago esas preguntas, nunca le interrumpo. Entonces, si me hace el favor, cuando cualquier compañero, y yo también soy otro compañero, está hablando, usted respeta el turno, ¿de acuerdo? ¿Está usted de acuerdo? No he acabado el turno de la palabra, ni he empezado además. Entonces, si me deja usted alguna vez, a lo mejor si está forzando marcharse otra vez para que digan que nosotros somos antidemocráticos, pues cada uno es libre de sus actitudes. Cada uno es libre de sus actitudes. Les decía que hay que saber y que hay que estudiar para que sea inacción. La inacción de la oposición es estudiar los asuntos que van al Pleno, que veo que usted no lo suele hacer. Y si me dice, señora Lorenzo, equiparación de la anterior composición del Consejo Económico y Social, 6 miembros de las representaciones sindicales, 6 miembros de la Federación de Empresarios de la Comarca de Arousa y 6 miembros del Concello. Eso no es para nada igualdad de la representación sindical, empresarial e institucional. Porque la Federación de Empresarios de la Comarca de Arousa hay muchísimos colectivos que no están, es de adquisición voluntaria, igual que los sindicatos. Y hoy en día la realidad es totalmente diferente. La Asociación de Comerciantes, mucha no está en la Federación de Empresarios de la Comarca de Arousa, los representantes de la Cámara de Comercio, muchos no están en la otra federación, la Asociación de Hosteleros están en otros sitios, la Cofradía de Pescadores de Carril y Viaxón tampoco están, la Autoridad Portuaria tampoco están, y esos son todos los miembros que nosotros propusimos para dar enfoque y para dar pluralidad a este Consejo. Que ustedes no la compartan, lo puedo entender, pero es que no es una propuesta del Gobierno. Ustedes estaban conformes con la anterior y tan conformes estaban que en 4 años ni la convocaron. ¿Qué le importa a usted la composición del Consejo Económico y Social si no la ha convocado en 4 años siendo Gobierno? ¿Qué más le da? Entiendo yo. Si no la ha convocado nunca, ¿qué más le da que lo compongan unos que en otros? ¿Entiende? Entonces, realmente, no. Entonces, en ese aspecto, pues entendemos que la propuesta es clara. La propuesta es clara. Si ustedes ahora mismo realmente tienen la situación de tener que argumentar conjuntamente sus exposiciones, pues bueno, ya eran tripartito en gobierno, ahora en tripartito en oposición. Me parece perfecto. Esta es una propuesta clara, totalmente plural, que intentamos y entendemos que se adapta a las circunstancias actuales de la situación económica y social de Vilagarcía. Si ustedes no están de acuerdo, es la segunda vez que viene. Señor Fajardo, usted no está de acuerdo, no ha presentado ninguna alegación. Bueno, perdón, en el anterior, sí, bueno, los grupos no estaban presentando ninguna alegación, entonces, si no estuvieran, señor Bueno, tengo que repetir otra vez el mismo argumento. Bueno, pues estoy hablando y no he acabado de hablar. Bueno, los otros grupos no han presentado ninguna alegación, con lo cual, pues entiendo que realmente, pues, tampoco le causaba mucha extrañeza la composición que planteábamos. Es la propuesta que plantea el Gobierno, decimos, y lo dijimos en un principio, entendíamos que iba a ser un debate menor, porque diciendo el argumento de por qué nos aceptaban las alegaciones, creo que quedaba a lo más de claro, pero donde hay ganas de armar debate, pues hay ganas de armar debate. Pasamos entonces a la votación. Yo pido por alusión su turno de palabra. Yo entiendo que non le aludido en nada. Entendo que por alusión ten a súa palabra, porque bueno, vostede utilizou a súa palabra para decir unhas señor cosas Fajardo, pero si vamos... Bien, pero como el que tiene que entender, si no le concedo la palabra por alusiones, señor Fajardo. Vamos a pasar a la aprobación del punto número 13. Exame das alegaciones presentadas en relación coa modificación do regulamento do Consello Consultivo Económico e Social e a aprobación definitiva no seu caso. Votos a favor das alegacións. Votos en contra. Quedan rexeitadas as alegacións e aprobado definitivamente a composición do Consello Económico Consultivo e Social. Pasamos ao punto 14,
A aprobación se procede das mocións presentadas polos grupos políticos municipais do BNG e Esquerda Unida de apoio á folga xeral de 29 de marzo contra a reforma laboral. Señora secretaria. Señor alcalde, unha cuestión de orden. Si pode ser. Habida conta de que nós non pudimos defender no momento oportuno a nosa proposta, nos retiramos a proposta de orden do día. A moción. A moción que viene ahora. El Bloque Nacionalista Galego sigue adiante. O señor Fajardo dice que retira do orde do día a súa moción sobre a reforma laboral. Vostede mantén ese debate? Sobre apoio á folga xeral de 20 de marzo contra a reforma laboral. Bueno, a ver si señora Lorenzo, usted mantén a súa moción ou non? Neste momento non estaba entendendo. Xa, pero bueno, porque hai xente que quere enredar o concepto. Dígame, usted mantén ou non? Vamos a ver, nos precisamente estábamos esperando a que se nos dese o turno de palabra para un pouco explicar, é dicir, nos presentamos esta moción hai bastantes semanas e evidentemente era coa intención de debatila nun pleno anterior ao día da folga xeral. Que pasa? Que logo se pasou o día seguinte da folga e, por tanto, tendo en conta que o único punto da orde do día, da moción é apoiar a folga xeral convocada para o día 29, pois, evidentemente, nos tamén retiramos a moción. Só unha aclaración. Houbo consenso na razón de por que pospuxemos ao pleno. O sea, non había ningún tipo de razón que fora impedir o debate da propia moción. Habíamos falado xa, habíamos aclarado que a razón de pospoñer o pleno era para presentar o plan de axuste. Eu penso que realmente non hai dúbida sobre iso. Entón, pois ben, se retiran do orde do día as dúas mocións que estaban contidas no punto 14 e pasamos ao punto 15, a aprobación se procede da moción presentada polo Grupo Político Municipal de Esquerda Unida sobre publicación na página web do Orzamento Municipal. Señora secretaria. Ditamen emitido pola Comisión Informativa de Economía, Facenda e Especial de Contas o día 27 de marzo. Dase conta da moción presentada polo Grupo Político Municipal de Esquerda Unida do teor seguinte: as entidades locais deben propiciar o acercamento dos concellos aos cidadáns establecendo mecanismos que favorezan o acceso dos veciños e veciñas á información institucional. O orzamento é un documento onde se materializa o programa de goberno, as políticas concretas de cada corporación, un instrumento básico onde se aclaran a toma de decisións e se permite unha avaliación das políticas municipais. O orzamento debe ser accesible ao público, tal e como se recolle nos artigos 169 do Real Decreto 2/2004 de 5 de marzo, e tendo en conta que os medios telemáticos permiten un mellor e máis áxil acceso á información pública, propoñen a adopción do seguinte acordo. O Concello de Vilagarcía publicará na páxina web do Concello todos os documentos que integran o orzamento municipal. Non habendo intervencións, na comisión sométese o asunto a votación co seguinte resultado. O representante do Grupo Municipal de Esquerda Unida informa favorable, os representantes do Grupo de Goberno, PP e Grupo Mixto e Bil e dos grupos municipais do PSDG, PSOE e BNG din que se manifestarán no pleno e, polo tanto, abstéñense. En consecuencia, por maioría, infórmase favorable a aprobación da moción presentada polo Grupo Municipal de Esquerda Unida en relación á publicación na páxina web do Orzamento Municipal. Hai unha emenda do Grupo de Goberno á moción presentada por Esquerda Unida que di o seguinte: a emenda consiste en modificar a proposta de acordo dándolle a seguinte redacción: o Concello de Vilagarcía de Arousa publicará na páxina web do Concello, con respecto ao orzamento municipal, os estados de ingresos que comprende as estimacións dos distintos recursos económicos, así como o estado de gastos nos que se inclúen os créditos para atender as obrigas coas correspondentes clasificacións funcionais por programas e económicas, gastos correntes e de capital. A restante documentación complementaria, así como as modificacións do orzamento, estarán a disposición do público a efectos informativos nas dependencias de intervención municipal. Esta mañá, en relación coa moción e a emenda, a petición da alcaldía emiteuse un informe pola interventora e por min, na que é coñecido de todos os membros da corporación, foi remitido aos portavoces por correo electrónico.
no que se enumera a normativa existente en relación á moción. O artigo 169, polo que se aproba o texto refundido da Lei de Facendas Locais, establece o seguinte: a copia do orzamento e das súas modificacións deberá estar a disposición do público a efectos informativos desde a súa aprobación definitiva ata a finalización do exercicio. O artigo 26 do Real Decreto 500/1990 de 20 de abril indica que a copia do orzamento, da súa documentación complementaria e das súas modificacións deberá estar a disposición do público a efectos informativos dende a súa aprobación definitiva ata a finalización do exercicio. O artigo 69, 1 e 2 da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local indican que as corporacións locais facilitarán a máis amplia información sobre a súa actividade e a participación de todos os cidadáns na vida local, as formas, medios e procedementos de participación que as corporacións locais establecerán en exercicio da súa potestade de autoorganización non poderán en ningún caso menoscabar as facultades de decisión que corresponden aos órganos representativos regulados pola lei. O orzamento municipal integra múltiples documentos constituindo o estado de gastos e ingresos o corpo principal do mesmo, ademais de ser o seu resumo por capítulos o único dato de obrigada publicación no Boletín Oficial da provincia. Con respecto á moción presentada por Esquerda Unida de publicar na páxina web todos os documentos que integran o orzamento municipal, sinalar que a legislación vixente non obriga a publicación de datos do orzamento municipal que excedan do seu resume por capítulos, aínda que a totalidade da documentación debe estar a disposición do público a efectos informativos. Polo que respecta á emenda do Grupo de Goberno, dicir que conxuga o dereito xeral das persoas á información e ao mesmo tempo preserva a protección de datos de terceiras persoas. Vila García, 30 de marzo. Gracias, señora secretaria. Ten a palabra o portavoz de Esquerda Unida, asinante da moción, señor Fajardo. Bueno, eu antes de defender a proposta, creo que plantexarlle que vostede utiliza un concepto de comunicación fascista que consiste en repetir unha mentira 1000 veces para que parezca unha verdade. O digo porque pleno tras pleno vostede se dirixe a este grupo dicindo que insultamos cando nesta sesión plenaria vostede chamou tolo a este portavoz, e somos testigos todos de como vostede chamou tolo a este portavoz. Vostede falta a verdade e, ademais, di que somos nós os que interrumpimos cando nesta sesión plenaria lle cortou a palabra a compañera Ana Lorenzo, non permitiu un turno de réplica a alusións directas deste portavoz e nosotros, na sesión plenaria da que vostede fole que abandonamos o pleno porque non se nos deixou falar dunha cuestión en base a que non nos ceñíamos o que se estaba debatindo. Vostede na súa intervención anterior se ceñou que estábamos debatindo? Non, verdade? Por tanto, vostede ten un concepto peligroso do que é a liberdade de expresión e solamente a liberdade de expresión lle vale a súa, non a dos demais. Entón, nese sentido, quero recordarlle que neste pleno o único que recibiu un insulto fun eu. Vostede me chamou tolo neste pleno. Entonces, aplíquese o conto e, ademais, non siga mentindo, porque eu, antes, cando lle interpelaba, era para dicirlle que vostede de no, é que os representantes do centro comercial non están nese consello, que eu non lle dixen que estaban nese consello, dixen que habían sido nomeados para outro consello consultivo que é o do comercio, xa o sabía, e vostede intenta sempre introducir esa cuestión. E máis, vostedes que son tan puntillosos, despois non respetan a mínima profesionalidade en decir do que estamos falando. Ao respecto da proposta, nosotros non aceptamos a emenda do Grupo de Goberno, creemos que se deben de introducir na página web os documentos do orzamento e que o informe da secretaria avala a nosa proposta porque o que di o informe da secretaria é que a legislación vixente non obriga a publicación, pero non dice que o proíba, dice que non obliga, polo tanto, todo o que sexa máis información, perfecto. Evidentemente, nós sí que entendemos que o anexo de personal non leve os nomes dos traballadores, sí que entendemos que os nomes de persoas e documentos de persoas non aparezcan, pero todo o demais nos parece razonable que aparezca. E insisto, avalado por informe da secretaria que dice que non obriga a esa información, pero tampouco impide. Por lo tanto, mantemos a nosa proposta de que o conxunto de documentos do orzamento aparezcan na página web, con independencia de que aquelas cuestións que poidan estar en contradicción ca Lei de Protección de Datos, igual que cando se publica un acta deben de suprimirse os nomes e apelidos e DNIs, nese sentido, creemos que tamén é razonable. Pero eso non é o que di a vosa emenda e, polo tanto, nos mantemos a redacción da proposta. Señora Villalonga. Grazas, alcalde.
No BNG entendemos como dereito básico da cidadanía o estar informado das políticas municipais e da toma de decisións, de todas aquelas tomas de decisións que elas conlevan. O orzamento municipal non deixa de ser un documento no que se refliten ditas decisións, ditas políticas, as cales afectan a todas e todos os cidadáns de Vilagarcía. Polo tanto, dado que ademais está regulado que o orzamento debe ser accesible ao público e que no noso Concello dispoñemos dunha plataforma como é a página web municipal, entendemos que o orzamento, igual que outros documentos, debería estar publicado en dita web. Ademais, agora mesmo está, supoño que saberán, que está pendente de aprobarse por parte do Goberno do Estado a denominada Lei de Transparencia. De feito, a data do 26 de marzo xa está colgado na web do Ministerio. Dita Lei de Transparencia ten como obxectivo garantir aos cidadáns, precisamente, o acceso á información pública. En concreto, hai un dos puntos deste anteproxecto de lei que xa está publicada, que cita textualmente, no apartado de publicidade activa, que as administracións terán que facilitar a relación dos convenios que suscriban convención das partes e as obrigas económicas convidas. Ademais, deben indicar todas as subvencións e axudas públicas concedidas, o seu importe, finalidade e beneficiarios. Así mesmo, debe aparecer unha descripción amplia das partidas presupuestarias e datos actualizados sobre o seu estado de execución. Tamén deben de figurar as retribucións percibidas polos órganos superiores e directivos. Entón, entendemos que, conforme esta lei que o Goberno Central do PP promove publicar, non quedaría en contraposición que se colgase o orzamento na página web. Ademais diso, a valoración que se fai, non entendemos a valoración que se fai de que a emenda presentada polo Grupo de Goberno de que preserva a protección de datos de terceiras persoas, xa que nos entendemos que no momento que se aproba que un documento se faga público e se permite que este exposto ao público, xa non se ten en conta ou non debe de haber problemas precisamente en canto á protección de datos de terceiras persoas. Nada máis, moitas grazas. Gracias, señora Villaronga. Señora García Samartín. Gracias, alcalde. En primeiro lugar, amosar a nosa queixa como grupo municipal, porque nós non vimos o informe de Secretaría, porque chegou hoxe ás 14:28 minutos. Pedimos un pouco máis de celeridade a hora de entregar a documentación, porque eu non o vin, a esa hora estaba comendo. Entón, perdón pola expresión, que non costen ata. Pedir un pouco máis de celeridade, porque vostede nos bota en cara que non vemos os asuntos, pero que non podemos velo, porque o pleno era as 5 e chegou o informe ás 2:30, 14:28, acabo de comprobarlo agora mesmo. Decir que apoiamos, como fixemos tamén na comisión, imos aprobar a moción, porque nos parece tamén que contribúe á transparencia de todo da administración pública. En ese sentido, parecenos unha boa moción, unha boa iniciativa, atendendo, evidentemente, naqueles casos que por incumplimento de algunha lei, neste caso a Lei de Protección de Datos, haya datos que non se podan publicar, pero, se falamos da Lei de Protección de Datos, haberá que falar tamén de moitas actas nas que aparecen nomes e apelidos que tamén habería que comprobar se realmente se cumple ou non se cumple a Lei de Protección de Datos nese senso. Entón, simplemente decir que consideramos que é unha boa iniciativa, que favorece a transparencia e a publicidade da administración local. En ese sentido, imos aprobar a moción. E máis nada, moitas gracias. Gracias, señora García Samartín. Señora Rodríguez Arias. Sí, gracias, señor alcalde. En primeiro lugar, a nós nos queda unha dúbida, porque non entendemos que unha moción que presenta un grupo municipal, que este grupo está disposto a votar a favor, pero que simplemente presenta unha emenda e que eles ni siquiera están dispostos a ter en conta esa modificación para aprobar por unanimidade esa moción, pois xa nos dá a demostrar cal é o talante deste portavoz, dese grupo municipal, e pois as ganas que ten de chegar a consenso e as ganas que ten de chegar a acordo. Simplemente é unha mostra máis. E mire, señor Fajardo, non sei que significa para vostede, non o sei. Non sei que entende vostede por comunicación fascista ou por actitudes fascistas. E non sei que entende vostede por liberdade de expresión. Non o sabemos,
Porque, mire, cando fala de actitudes fascistas e de liberdade de expresión, hai que respetar a todos. Hai que respetar os que van a folga. Hai que respetar os que non poden facer folga porque non teñen traballo. E hai que respetar os traballadores que non queren facer folga e que teñen dereito a presentarse nos seus postos de traballo. E vostede, primeiro, como concelleiro, e segundo, como representante dunha organización sindical, non o fixo. Non o fixo, non respetou os traballadores deste Concello que quixeron libremente, tiveron o dereito e tiñan o dereito de vir a traballar este Concello. Polo tanto, revise o que significa para vostede actitudes fascistas e revise o que significa para vostede liberdade de expresión e liberdade de elección. E miren, non quere aceptar a proposta, nós estamos dispostos, o grupo do Goberno o vai a facer. O grupo de goberno vai a publicar na páxina web do Concello, con respecto aos orzamentos municipais, os estados de ingresos que comprenden as estimacións dos distintos recursos económicos, o estado de gasto nos que se incluen os créditos para atender as obrigas, as correspondentes clasificacións funcionais por programas económicos, gastos correntes e de capital, e ademais se vai a colgar unha información que diga que a maiores desta documentación, a restante documentación complementaria, así como as modificacións do orzamento, estarán a disposición do público a efectos informativos nas dependencias de intervención municipal. E isto é o que presenta este grupo municipal como enmenda para o señor Fajardo, o señor do talante, o señor do respeto. Polo tanto, como non acepta vostede esta enmenda, nós imos a aprobar íbamos a votar en contra da súa proposta, pero imos a publicar todo o que acabo de decir na páxina web do Concello. Gracias, señor Arias. Alguna intervención máis? Señor Fajardo. Eu simplemente aclaro unha cuestión. A última vez que este concelleiro falou dunha cousa que en teoría non é orde do día, non se me permitiu falar. Por lo tanto, eu vou a falar con liberdade do que creo que estamos falando. En primeiro lugar, vostedes achacan a este concelleiro cuestións que non teñen que ver con este concelleiro. Este concelleiro, como toda a súa organización, Esquerda Unida, porque lle recordo que eu non teño ninguna responsabilidade sindical a día de hoxe non teño ninguna responsabilidade sindical, participa nun piquete informativo neste concello. E que eu sepa, participar nun piquete informativo nun concello está recollido en todos, está recollido na legislación deste país, creo que o sabedes. Os piquetes informativos están recollidos na legislación deste país, vale? Igual que vostede... Informativos. Eu o que plantexo é que eu sepa, ninguén arrastrou a ningún traballador deste concello que non quixera estar aquí a ningún sitio. Os que quixeron estar, se quedaron. Non hubo ningún tipo de arranque desa xente. Pero ademais, lle insisto, vostedes utilizan un subterfuxio para que parezca que foron estes concelleiros que fixeron non sei que. É mentira, absolutamente mentira. Claro que estábamos. E que queren que fagamos cando estamos no sitio? Me está interrumpindo. Vostede non dice que hai que deixar terminar a xente cando fala? Fago xestos. Eu lle plantexo que o que se plantea aquí é absolutamente falso. Estes concelleiros non incitaron ningún tipo de actitude, ninguna. Estes concelleiros utilizaron un dereito como é un piquete informativo para acudir a un sitio a informar. Tamén é certo que determinadas actitudes de un lado e outro non propiciaron a información de forma correcta. Entre outras cousas, bailes ofensivos contra traballadores que estaban nun piquete tratando de informar. Bailes ofensivos e burlas. Por tanto, eu creo que vostedes, cando falan, deberían falar con propiedade. E o que non poden vostedes decir, como vostede dixo na radio, mentir, poñendo cousas que ningún destes dos conselleiros dixo na nosa boca. Porque vostede non estaba así. Bueno, o programa de radio está grabado e se poderá utilizar en calquera momento. Por tanto, eu lle insisto, nosotros participamos nun piquete informativo sin ningún tipo de problema, porque estuvimos toda a noite participando en piquetes informativos. E a actitude dos piquetes informativos neste concello e no conxunto da comarca foi exquisita. Ningún solo incidente. Díganme cal é o incidente. Outra cousa, se existe algún incidente e algunha cousa que vostedes creen que se incumple a norma, están os xulgados para que eso se resolva dunha forma correcta. Eu lle insisto, que non me parece xusto e que por eso plantean aquí que estes dous concejales sean capaces de organizar non sei que contra as funcións. É mentira.
Ojalá nós tuviéramos capacidade de organizar unha manifestación non solos, os dous concelleiros de Izquierda Unida, de 7.000 personas na rúa. Seríamos a hostia, porque se dous concelleiros son capaces de mobilizar a 7.000 personas na rúa, seguramente non seríamos concelleiros, seríamos outra cousa. Nosotros temos a capacidade que temos e estamos onde estamos. Por lo tanto, eu lle exixo responsabilidade cando se din as cousas. E se eu podo entender que hai cousas que non son correctas de un lado, tamén do outro. Tamén do outro. E por que teño que rematar agora? Non temos un reglamento que diga os tempos, senón. Por que teño que rematar? A vostede dice que sí agora. O que moderou o alcalde. Como me retirou antes a réplica e agora quere que non continue falando. Vostede demostra o que é. E lle insisto, van a continuar intentando desacreditar e criminalizar esta organización, pero esta organización lles vai demostrar que é falso que vostedes din día tras día. E, por certo, lles felicito pola obra teatral representada pola señora Marta Rodríguez no día de hoxe, porque foi perfecta, perfecta. E cando deixe o Parlamento Galego, eu lle ofrezco que faga unha ruta para ser capaz de... Vostede non é o que... Moitas gracias, señor Fajardo. Alguna intervención máis? Terminou? Perdón. Non. Con todo o respeto, sinceramente, non, é que non había acabado, pero vostede me cortou o turno de palabra. E vostede é un especialista en coa súa diplomacia cortar a xente, intervir cando estamos falando, co único obxectivo de que perdamos o noso fío argumental. E eu lle plantexo dunha forma clara que neste pleno e nesta corporación o único que recibiu, insisto, menosprezo fun eu, que vostede me chamou tolo. Me chamou tolo neste pleno. Por lo tanto, si vostede, alcalde do Concello de Vilagarcía, é capaz de chamar tolo a outro concelleiro en sesión plenaria, vostede me dirá como pretende que dos concelleiros sean capaces de decir ou facer o que teñen que facer 7.000 personas na Rúa de Vilagarcía. Moitas gracias. Gracias, señor Fajardo. Só unha aclaración. Aquí falaron, non sei, 6, 7 persoas, dos 21 que estamos. Eu nun momento que pode ser que non se acertado, dixen cada tolo con seu tema. E usted dáse por aludido, por algo será. Non sei, os demais non se deron por aludidos, vostedes sí. Ao rematar a votación, sí quixera facer unha última aclaración por o de outro día. Vamos a proceder á votación, entón. A aprobación se procede. Vostede non acepta a emenda, non? A aprobación se procede da moción presentada polo Grupo Político Municipal de Esquerda Unida sobre publicacións na página web do Orzamento Municipal. Votos a favor desta moción. Votos en contra. Queda rexeitada a moción presentada polo Grupo Político Municipal de Esquerda Unida. Antes de pasar ao seguinte punto de interpelacións, quería só facer unha referencia. A min houvéseme gustado que no longo deste pleno houvese ou aclarado ou pedido disculpas vostede, seu compañeiro, por actitude amosada onte cos funcionarios do Concello. Os últimos, vostedes, o único que estaban facendo en piquetes informativos é informar, se para vostede piquete informativo, é informar aos funcionarios que son uns esquiroles, uns enchufados, e uns montes de merda, e un non sei que, eso non é informar. Eso é insultar. Eu esperaba unha disculpa pública. Esperaba. Eu non dixe que o dixeran vos. Eu non... Ilegal. Señor Bueno, tranquilícese. Yo como alcalde puedo decir en el debate lo que estime oportuno. ¿De acuerdo? Lo que estime oportuno. Y yo sencillamente estoy diciendo, no le estoy acusando de nada, yo no le dije que ustedes dijeran eso, sino que permitieron, no. Yo me hubiese gustado que los dos concejales hubiesen pedido disculpas por participar en ese piquete informativo. Sencillamente era una reflexión. Me hubiese gustado que hubiesen pedido disculpas. Y ahora hay una interpelación que ha presentado el 30 de marzo, a día de hoy, señora secretaria. Señor alcalde, agora podo falar eu? Entonces, como vou a pedir disculpas se usted non me dá a palabra? A ver, señor alcalde, podo falar eu? Entonces, como vou a pedir disculpas? No, ya le pasó el tiempo, lo siento.
Señora secretaria. Interpelación sobre pagos afectados polas expropiacións da estrada de acceso ao porto de Vilagarcía. Dona Tania García Samartín, en nome de representación do Grupo Municipal do PSDG-PSOE, dona Ana Lorenzo Fraga, en nome de representación do Grupo Municipal do BNG, e don Juan Manuel Fajardo Recouso, en nome de representación do Grupo Municipal de Esquerda Unida, conforme a normativa vixente, presenta para a súa inclusión no Pleno a seguinte interpelación. Os grupos municipais referidos anteriormente en Vilagarcía tiveron coñecemento directo a través dos afectados por estas expropiacións que o Ministerio de Fomento leva a cabo unha política de pagos sesgados e arbitrarios aos veciños e veciñas, de tal xeito que está a notificar pagos aos afectados que nin cobran a totalidade do que debe o Ministerio, nin sobre todo chega a totalidade dos mesmos. Nese sentido, tendo en conta que a Corporación e vostede mesmo asumiu no seu día un compromiso de intermediación e traballo para acadar o pago efectivo da débeda e no menor tempo posible, e tendo en conta que existen dúas solicitudes dos veciños para reunirse co Goberno local que non tiveron contestación, o Grupo formula a seguinte interpelación. Por que o alcalde non ten recibido o colectivo de afectados a pesar de ter solicitado formalmente esta xuntanza mediante rexistro de entrada en dúas ocasións? Que xestións concretas e comprobables ten feito diante do Ministerio de Fomento en base ao acordo plenario de 31 de outubro de 2011? Asinado Tania García, Ana Lorenzo e Juan Fajardo. Ben, en resposta a esta interpelación dos tres grupos da oposición, a primeira pregunta, non hai, efectivamente, ningún tipo de razón para non haber recibido o colectivo. Si, dende o grupo de goberno, como o propio alcalde, pedirlle, además, vexo que hai un representante deste colectivo, as disculpas pertinentes por non haber podido aínda facer esta xuntanza. Realmente, problemas de axenda, non só este colectivo, sino outros moitos. Sei que é un problema moito máis importante que a maior de outros colectivos, pero non hai ninguna razón que, digamos, poda poñer arriba da mesa, máis que maior, como que non é unha excusa, non é unha razón, non ter a maior a información que estivamos suficiente para poderlle transmitir, suficientemente concreta para poderlle transmitir a súa inquedanza respecto ao que é o abonamento dos, digamos, das cantidades aínda por percibir das expropiacións, non? Respecto ás xestións concretas e comprobables, bueno, o concepto de comprobable, non sei, imagino que podrá ir a se hai por escrito ou contestacións ou preguntas a ese respecto. Nos mandamos, como era compromiso, o acordo do Pleno ao Ministerio de Fomento, o que sí podo, e penso, bueno, a raíz de moitas reuniones, algunhas delas recollidas en medios de comunicación, varias foron xa as reunións que tiven ca ministra de Fomento, donde en cada unha delas lle transmitín a preocupación ou interese non só do colectivo de afectados, sino tamén de toda a corporación referido a ese acordo unánime e tamén, evidentemente, como parte da corporación do grupo de goberno. A contestación foi claramente, si había unha débeda moi elevada respecto ás expropiacións, claramente eso iba a provocar pois unha prioridade respecto a que incluir nos orzamentos deste ano do Goberno Central, pois había que estar priorizando que novas actuacións ou as actuacións vixentes en infraestructuras e o pago realmente de todas as expropiacións que están pendentes, non? Eu lle transmitín nese momento, pois evidentemente que había que priorizar, pero dentro das prioridades máis importantes, penso que tamén as infraestructuras evidentemente son prioritarias, son importantes, pero o aboamento das expropiacións, pois para toda a xente que agora mesmo está carente dela, pois para nós tamén é moi importante. Transmitille en esas 2, 3, 4 ocasións a ministra ese sentir, o recolleu, bueno, pois con todo o interese do mundo, pero aínda non teño contestación, digamos, concreta sobre como será, digamos, o tratamento deste caso. De acordo? Alcalde, solo unha cuestión moi concreta respecto desta interpelación que creo que non aparece aquí probablemente por un esquecemento, e é que, aparte destas cuestións, o sea, do aboamento das indemnizacións pola expropiación e demais, hai unha serie de cuestións que xa se teñen reiterado neste pleno abundantemente, que é o tema de dous camiños que necesitan arranxarse, que iso é competencia do Concello e que, por tanto, tamén queremos que se tome nota desa cuestión e que se interveña e se actúe o antes posible e se ordene, sobre todo se ordene o tráfico e se adecente esas pistas que se abriron con motivo destas expropiacións.
Sí, señor Lorenzo, eso xa queríamos comentar cando tiveramos e vamos a xilizar ao máximo esa reunión co colectivo e aí tamén expoñer as inquedanzas e ver ata onde podemos chegar e con que rapidez podemos facer fronte a eses problemas, de acordo? Como é un pleno extraordinario, non hai rogos e preguntas, non hai mocións, non hai intervencións do público, entón damos por rematado e levantada a sesión extraordinaria. Moitas gracias.